diciendo tu madre que tú la reina mereces. A ti quien che dixo que ti era lo rey, te lo digo por ley. Non mandes esos berros ao aire, que ninguén a mí me reste. Subiches a mas xa ti podes ver. Non quero que ninguén me salve, o canto xa levo poder. Soiña eu tiro pra diante, escollinte por puro querer. Amor mío del alma, como no vienes a cumplir palabra que dada tienes, que dada tienes, que dada tienes. Amor mío del alma, como no vienes. Amor mío del alma, como no vienes a cumplir palabra que dada tienes, que dada tienes, que dada tienes. Amor mío del alma, como no vienes. Amor mío del alma, como no vienes.
por vostedes. Bueno, espero que se escoite todo guai, porque levo sin andar neste cacharro hostia de tempo, pero xa me avisades aí. Creo que en principio está todo ben. Se está o micro alto ou chisporrotea, avisademe, vale? Porque teño os niveles aí un pouco descontrolados. Bueno, que tal? Como vos foi o verán? Está rematando o verán. Antes decían que remataba no Revenidas, agora din que remata no Castañazo non. No Castañazo xa é inverno pechado. Que remata nun murallón de Son, non? Que nunhas semaniñas aí en Sillera. Pero bueno, espero, non sei, non mirei moi ben outra submerda, non teño post, ves, é que ainda teño que adecentar cousas aquí. Vou agradecer a subs porque primeiro suscribiuse Gordini, moitas grazas, tío. Moitas grazas, 18 meses levas aquí suscrito, fillo e medio. No, fillo e medio, 2 fillos. Moitas grazas, tío. E hubo agora outra sub que debeu ser a túa, non? Porque me debeu notificar 2 veces, non vexo máis. Que, por certo, agradecerlle a xente que levo sen estar en directo 2 meses, fixen un aí de Strangis, e vexo que hai 13 suscriptores, o sea, alguén, eu non me enterei, non sei quen foi e tal, moitas grazas, alguén durante o verán decidiu pagar a suscripción igualmente, a pesar de que non estaba emitindo. Espero, ao mellor se vos quedou o rollo aí activo ou algunha movida de estos dos Primes e seguiu, e se alguén o fixo voluntariamente, pois moitísimas grazas. Dinos, Karan, aí pasa a saudar, dar ánimos co comezo do curso que teño que marchar. Veña, Karan, xa falaremos, tío. Solid di, cando lle saia das pelotas a Twitch caerá o sub, estamos neso. Ah, vale, sí, bueno, a mí tamén me notifica raro, tío. Vexo a de Gordini aquí, pero non borralledes coas subs, en serio. Que xa sabedes que non... Si tedes un Prime agradecese, pero tampouco fai falta que estedes pasta. Creo que este mes está o rollo este de September, non? Que son máis baratas, pero en serio, non gastedes pasta, que non é necesario. Non teño unha meta de ter moitos suscriptores ni nada. A mí o que me apetece, di pelo, eu mandei agora unha de Prime, así que a saber, me empezarán a caer cando lle dé a gana isto, tío. Cando me callan aquí, eu agradezo, bolas. De feito, hoxe teño unha nova música que temos que automatizalo, pero teño unha nova música para as suscripcións. Quen me siga polo Instagram algo vería. Pero bueno, di Solid, estáme fallando de darlle a Prime, non sei que merda lle pasa. Nada, tío, que me boicotean, que Twitch boicoteame, sabes? Non sei, tío, xa proba despois, e eso, e senón non pasa nada. Despois conto vos o da nova música, porque hoxe, a ver, basicamente non tive moito tempo e quería ir retocando algunhas cousas para cambiar. Hai un par de novidades, non? E o primeiro que quería cambiar, pois agora acaba de entrar unha sub. Agora acaba de entrar a de Solid, moitísimas grazas, tío. 16 meses levas ti, joder, xa somos veteranos de guerra aquí, xa é como os streamers famosos, non? Que empezan a dicir 18 meses, un ano, tal. Bueno, pois moitísimas grazas aí, tío. E nada, iso, que quería crear algún son, pois sabedes que teño aquí unha máquina de sons, pois aplausos ou así, non? E ás veces algunha musiquiña e tal. Entón, a min fai o meu vídeo do verán e co que levo facendo gracia cos meus colegas un tempo, é un vídeo que está en YouTube dunhas rapaces que se van de festa, basicamente, non? Entón, a ver, vou volo ensinar así rapidamente o vídeo, porque supoño que xa o coñecedes, non? O vídeo son uns nenos que se queren ir de party, non? Hoy salimos de fiesta, hoy la vamos a liar. Díselo, bro. Salimos de fiesta, vamos a liar. Nada, vamos a romper todos los paris. Voy de party. Bueno, corta ya, ¿no? Corta ya, ¿no? Bueno, pois isto, eu agora con moitos colegas saúdome así, en plan ¡bu! Estes nenos dos pobres foronse pa camiña despois, pero que deben ter 10 anos, sabes? E se van de party. Bueno, a movida que hoxe quería meter isto na maquiniña, non? Pero logo dinme conta que, joder, tiña certo... O tío afina,
sabes? Os pu, fainos en si bemol. Case todos. Hai algún que se lle vai un pouco e tal. E está medianamente afinado, non? Entón, retoquei un poquinho as notas aí e tal. Entón, creei unha pequena melodía para cando alguén se suscriba, podemos darlle a este botón, pero vou automatizar para que pase eso. Hoxe non está, pero isto vai por Solid e vai por Gordini, que se suscribiron hoxe. E por vos. Temazo. Vamos a romper todos los paris. Vamos a romper todos los paris. Vale, entón cada vez que alguén se suscriba vai buscar esta puta mierda. Creí non 2 minutos, tampouco me pidades demasiado, pero bueno, DJ Busto, como di aí Roy. Saliu así rápido, 14 segundiños, pim pam, pum, temos aí un botón e xa temos algo personalizado para suscripcións. Ben, segunda novidade. Hoxe. Aparte, hoxe, concretamente hoxe. Vedes alguén polo chat que diante do seu nome ten un icono dunha espada. A xente que coñece Twitch sabe o que é a espada. Basicamente, Roy, a partir de hoxe, vai ser o moderador, aparte de min. Isto non ten por que estar aquí todos os días, nin hostias, o sea, cando lle cadre de estar aí, vai ser o moderador da canle. É dicir, a partir de agora, Roy é o puto segurata en este bar, chavales. Entón, que aparece un atontao que dice unha chorrada e a Roy non lle mola, porque non me ten nin que preguntar. Hace pum, a toma por culo, baneo. Vale? Que estades falando aí de non sei que movida e tal, e a Roy lle apetece meter unha enquisa no chat, la mete. Vale, ten certos privilexios aí. O resto de privilexios dan igual, porque, por exemplo, nunca poño en modo suscriptores, podedes falar todos, entón, eso da igual. Pero bueno, que Roy, no momento que entra, a ver, moito chollo non vai ter, porque aquí en 2 anos e pico solamente tivemos que banear un par de persoas que entraron aquí un pouco desnortadas. O sea, non, polo xeral non vai ter moito chollo, pero bueno, el ten a potestade que en un momento dado o mano aí da Candeloria se pone simpático, non sei que, pois pode coller e dicir 15 minutos fuera, e lo echa 15 minutos. E mano non pode ver o stream durante 15 minutos. Vale, a partir de agora Roy é o segurata. Vale, entón colle fai vos pu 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 pu. Me encanta. Roy, cando vanesa a alguén, vamos poñer pu pu pu. Vamos a romper todos los paris. Vamos a romper todos los paris. Vale, ben, un aplauso aí para Roy no chat. Isto é algo casi simbólico, non? Porque non vai ter chollo ningún, nin ten por que estar aí pendiente. Pero quería agradecerlo porque Roy sempre me axuda a hostia. Cos streams, sempre está atento a movidas, pasa links e demais. E aparte diso, fixo unha movida para todos e todas vos. Que ides flipar. Que está tremenda e vou vola ensinar agora en pantalla, e unha movida super útil que gardade todos e todas, pasade aos vosos colegas. Roy, espero que só o teñas para editar ti, porque a peña moi troll, o sea, mira, antes de que o comparta, por favor, mira ben que só o podes editar ti, que o resto da peña só o poda consultar, vale? Entón, vos compartir pantalla, está? Vale, perfecto. Vos compartir pantalla porque Roy fíxonos. Hostia, espera, que acaba de entrar algo aí. Hostia, tío, teño esto descontrolado. A ver, que cojones acaba de entrar? Sombra, moitísimas grazas, ha vuelto a suscribirse durante un mes en el nivel 1. ¿Y qué pasa cando hai unha suscripción? Yeah. Otra, vamos. Ah, no, é que estamos en tren del hype. Bueno, Twitch se está volviendo loco. Vamos a romper todos los paris. Vamos a romper todos los paris. Moitísimas grazas, de verdade. Outra sub. E agora quen? Xose, 93, moitísimas grazas, tío. Lo vamos a romper. Yo sabía que con este tema vou me facer rico, tío. Vamos a romper todos los paris. Vale. Vale, creo que xa podemos parar. Entón, Roy fixo unha cousa. E para todos vos, e é, basicamente, un calendario actualizado de puta madre de todos os festivais galegos. Vale, mirade esta movida e, por favor, aplaudidille aí no chat. Agora compartimos porque se pegou unha currada que flipades. Mirade. Ten en cada fin de ou en cada día os festivais que tocan, pero non só iso, sino que en todos eles podedes clicar, vale, e ir ás redes do festival.
Esperad un segundo, que estaba intentando clicar. Vedes? Bueno, non clico por non... Bueno, por exemplo, pum, vale? Se teñen Instagram, se teñen páxina web ou demais. Tedes... Bueno, está de lo vendo un pouco cortado porque na pantalla que vos lo estou ensinando eu é máis pequena do normal. Pero bueno, isto nunha pantalla normal vese ben, vale? Tedes todos os puñeteiros festis e manteno actualizado, vale? Se salen movidas novas, ou actualiza el ou lle decides que o actualice, vale? E eso, todos os festis galegos. Por lo que vedes por aquí, ves, en xuño xa comeza a movida outra vez e tal. Entón, currazo, di Gordini, hai que mandarlle sincronización co calendario do móvil. Exacto, eso está en Google Docs. Se os sincronizades co calendario do voso móvil, avisaravos, vale, de cando veñen os festis. Home, tende en conta tamén que a mellor non vos apetece que vos notifique 70 festivais ao ano, vale? Pero isto é un currazo caralludo. E nada, que aí vos queda e que un aplauso tocho para Roy. Mirade, xa está entrando xente, vedes? Non sei como cojones están entrando porque vexo aquí xente anónima, pero compartímolo xa, Roy. O sea, xa o puxetes aí ou algo. Xa o puxo Roy, vale, por eso está entrando a peña. Si queres, deixa o fixado arriba, pon, non sei, calendario, almanaque de festivais, deixa o fixado arriba e deixámolo aí durante os streams. Despois poño un Instagram eu tamén para que a peña o teña. Isto é puta crema. Digo vos unha cousa, para productoras e para grupos e tal que queiran facer booking é a hostia tamén, non solamente para o público. Está cojonudo. Así que nada, imos dar aí outro aplausaco aí a Roy, que se pegou aí un chollo tremendo. Xa mo pasou fai que, Roy, un mes ou 2 meses ou por aí, pero bueno, non volo compartín ata agora porque non estiven en directo, basicamente. Vale, outra movida, que teño demasiadas cousas que contar porque foron moito tempo sin tal. Quero vos agradecer que agora mesmo vexo aquí que no contador que estades 35 persoas cando acabamos de arrancar. E agradezo volo moito porque entendo que 2 meses despois de non estar aquí, pois os algoritmos fan as súas cousas. E aparte diso, estamos competindo con Broncano en aberto. Pablo Motos espero que non seña o meu target. E aparte é o draft da Kings e da Queens League, que entendo que está moitísima peña ali. Que, por certo, felicitar dende aquí a Totakeki, que é unha streamer, bueno, unha influencer máis ou menos, máis ben galega, que compartín viaxa a Bruselas o ano pasado, que acaban de anunciar que vai ser a presidenta de Science, o equipo de Digrez. É unha pena que sexa no de Digrez, sinceramente, porque tiene unas ideas un pouco raras, pero, joder, moitísimos parabéns para ela porque isto é un paso criminal. Esta rapaza, non sei se a coñecedes, entendo que sí, fíxose bastante coñecida en TikTok por facer vídeos pescando. Ela non sei se é de Ribeira ou por ali, non? Agora mesmo, aclarademe aí porque non o teño claro, pero eu creo que Ribeira, pode ser. E, bueno, facendo vídeos en TikTok, pescando e tal, joder, a tía faino caralludo, faino moi ben. E aparte moi seguidora do Depor, é moi futboleira, e acaba de ser escollida como presidenta da Queens League. Eso, na súa carreira como, non sei, persona de redes, de streamer, o que queirades, é unha barbaridade. Porque ela fai un ano e pico, eu vía en stream e tal, e tiña máis ou menos a xente que eu tiña, 50, 60 persoas, a mellor un día tiña menos, algún día tiña máis. Entrou en Heretics, que, bueno, que é un clube de gaming, e xa subiu. E estaba agora que eu vía en 150, 200 persoas, había días que tiña máis, pero agora vai pegar un pelotazo, o sea, agora está en primeirísima división, agora está, pois, na élite. Esta rapaza, pois, agora codease con Digrez e con Ibai. O sea, que moitísimos parabéns para ela, Di Manu, joder, ese non é o clube amigo do alma de Fran de la Jungla. Sí, a ver, Digrez é un puto facha. O sea, las cosas como son. Ela tampouco ten culpa de nada, entendo que é unha oportunidade para ela e tal. Digrez dá bastante asquete, a verdad. Bastante asquete. Tema impuestos e todas estas cosas. Ten bueno, xa o coñecedes. E que non o coñeza, pois, a pouco que busquedes del por aí, pois, a mí non me gusta. Pero ela vai facer o seu traballo, que é ser presidenta dese club,
e o xa lleva ya moi ben e bueno, para a súa carreira é brutal eso, así que nada, a alegrarse de que este unha rapaza galega aí di Beg nos di aí Solid, que este unha rapaza galega aí petando. Cristian, vide coas pilas cargadas para os revenidas, só viña a facer spam e marcho. Bueno, Cristian, pois se ves facer spam, déxanos unha entrada aquí para sortear ou que? Si vienes al spam, piches como pido, Veña, Cristian, vémonos mañán, tío. Si te piras, moito ánimo aí, que sei que estades ata arriba. Montar un festival do calibre do Revenidas non é unha coña. E estaredes cos nervios ata arriba e nada, moito ánimo, que nos vemos por aí. Eu mañán e pasado vou de festa, basicamente. E o sábado xa nos vemos ali por dentro, vale? Ánimo ti cas fotos, tío, que seguro que sai de puta nai. E nada, que imos facer outra cousa aquí primeiro e despois ímonos ver o cartel do Revenidas, ver os grupos que molan, horarios e a ver que tedes montado por aí, vale? Mira, aí están pedindo entradas. Eu, Cristian, non vou pedir nada. Non sei se ti tes potestade, pero se queres pegar unha chamada que podes mover fíos por aí e dicir que o público agora mesmo está demandando un sorteo dunha entrada para os Revenidas. Como lle está desapretando aí. No, bueno, estou non apretando eu máis. Que por certo, eu confieime co tema ese, tío, e creo que ainda me pediron outra acreditación e creo que ainda non teño. Eu si non pago, que me la suda. Vou tocar, pero bueno, quero dicir, vou tocar o sábado. O xoves e o venres voy a la fiesta. Cristian, non que fas tongos. Que cabrón, tío, que cabrón. Alonso dinos aí, me quedo con unas ganas terribles de ir a Revenidas, que estuvo planeado e al final se cayó el plan, tío. Ti que eres de fora, dentro deste circuito, posiblemente o festival top. Acaba de sonar algo que Rachel Ourense se ha suscrito durante un mes, nivel 1. Moitísimas grazas, Rachel, e a partir de agora, cada vez que haya unha suscripción, moitísimas grazas. Ai, bueno, Rachel non, pon Rachel Ourense. Moitas grazas. Xa sabedes, se non é que queredes escutar esta merda, deixade de mandar shows. Vale. Que vas a estar en Madrid, de puta madre. Estamos aí con Rebelión en Vallecas. Sí, ali nos vemos. Tío, preséntate, que non che poño cara, vale? Preséntate que nos tomamos unha birra. Outra sub, vámonos. Waves 96, moitísimas grazas. La que nos queda aquí. A xente que está entrando de cero non está entendendo nada agora mesmo o que está pasando. Moitísimas grazas, Rage e Waves, por esas subs, vale? Di Pelu que vai abrir outra birra. Bueno, pois nada, do Revenidas aparcámolo porque imos falar despois. Bueno, do verán non hai moito que contar. A moitas de vos vimos as caras por aí. Bueno, hai moito que contar, creo que hai moito que contar. Foron moitísimos concertos. Esta semana pasada, esta semana pasada era a segunda dende fai meses que non tiña bolo, nin con un grupo nin con outro, e de súpeto luns ou martes dinme hai que ir a Vilanova a tocar na prefesta dos Revenidas, na festa no pre-Revenidas, vamos, na festa previa aos Revenidas. E ali fomos a semana pasada, hai un pouco de imprevisto aí con un set un pouco distinto. E nada, demos ali un boliño e volvemos. O sea, xa que a que eu creía que era a semana de descanso, non o foi. Esta imos a Revenidas e bueno, ainda queda. Ata novembro por aí imos estar dando cera e despois tocará descansar un pouco. Di Sombra, na Vikinga fun con un colega a saudarche, quería pedirche unha foto, pero ao final rajeime. Que tío, ou tía, non sei, tío ou tía, que polo nick non teño claro. Non vos rajedes por esas movidas. O sea, yo soy una persona normal igual que vosotros, Si queredes tomar unha birra ou facer unha foto, pois vides e xa está, sabes? Sin máis, non tal. Digo, eu vinte no Festival da Luz, pero non sei se estaban máis do revés ou os cables dali. Os cables dali estaban bastante do revés. Ese foi a peor experiencia do verán, sen dúbida, o Festival de la Luz. Pero bueno, non sei se te lembras, foi despois de que tocaras. Viñeron varias persoas, tío. Víache cansado. Bueno, sí, a ver, igual estaba cansado, non? Despois dun bolo normalmente estou cansado, sí. Estou coa adrenalina arriba, pero logo ven o baixón.
Sí, o da luz non foi normal, pero basicamente, pero non por nós. O sea, o da luz é que Fillas de Casandra tiveron que cortar 20 minutos, Londreira creo que tiveron que cortar 20 minutos, nos tivemos que cortar 10 minutos e cando volvimos estaba todo mal cableado, basicamente. Mira, no Festival da Luz pasou unha movida que eu la conto e eu pilleme unha chinada de la hostia, non? Bueno, cosas que pasan. A ver, ao final hai que ter en conta que levo este ano 20 e tantos ou 30 concertos e un día que te la lían, pues bueno, jode que sexa nun sitio con tanta peña, pero bueno. Ali pasaron varias cousas. O primeiro que non había proba de son, había un chequeo antes de sair, non? E chequeamos, pum, pam, levamos uns cascos, facemos monitores e escoitamos todo máis ou menos ben. Eu saí na primeira canción e por arte de maxa, non sei por que, o único que escoito é a guitarra de Víctor, pero a reventar. O sea, estaba me quedando sordo. Estaba a guitarra de Víctor, pero todo distorsionado e non escoitaba nada máis. Entón, non era viable cantar, non era viable facer nada. Bueno, vale, aí paramos e tal, e non vos vou entrar en temas técnicos, pero bueno, 10 minutos para solucionar esa puñeteira movida. 10 minutos. Co bolo arrancado, sabes? 30 e pico graus, pegándonos a sol na cara e tal. Bueno, cando volvemos, a miña mezcla non tiña nada que ver coa do inicio, pero dixen, bueno, tiramillas, porque senón o festival sigue e nos quedamos sin bolo. E jodían, estivemos a piques de cancelar, A realidade é que, cando estábamos ali arriba eses 10 minutos, estivemos a... Eu dixenlles, eu non podo tocar así, tíos, o sea, así to moito, pero mirabas para baixo e vías toda a puta peña chupando o sol e chungo, non? Pero bueno, nada, volvemos e a mezcla era un puto cristo, pero bueno, máis ou menos podíase safar. Que pasa? Cando acabo o bolo, entérome... A ver, explico o bolo así moi para alguén que non entenda nada do rollo. Eu teño dúas pedaleiras, vale? Unha na guitarra e unha na voz. A pedaleira de voz, o que fai é... Hai un cable que pasa pola pedaleira e que mete ou distorsión ou efecto radio para certos matices, vale, de partes de canción. Un efecto radio, pois é de eso, de radio antigua, sabes? E eso diante leva unha cousa que se chama un ADI, que basicamente o que fai, resumóvolo moi fácil. Hai un cable que saca unha voz limpa, 100%, a voz pura do micro, e hai outro que saca a voz distorsionada, vale? A voz distorsionada, eso é para que o técnico de son teña as dúas e neses momentos poda mesturar as dúas voces, vale? Que ocorre? Que cablean mal e o técnico de son, como non tivemos proba antes, só ten a voz distorsionada. Esa voz non se lle pode dar volume, porque se lle dá volume é unha puta locura, o sea, rompe todo. Non había voz limpa. Sería... Sabes? É para un detalle, nada máis. Vale, entón, no, a DI non a teño, eu só poño o equipo dali. Bueno, que pasou? Que o técnico de son non tiña voz, basicamente. Entón, non tiña... Eu estaba arriba tan pancho, sabedes? Eu escoitaba a miña voz, sin fallo, porque é distinto que vai para dentro que vai para fora, pero el non tiña voz, non podía subirlle a voz. Entón, sabedes que nós, como veremos logo con Linkin Park ou grupos do estilo, nos retrousos hai vocal... como se chaman en inglés? Bueno, hai voces de fondo de colchón, que son voces que non son a que ti fas, son unha octava por baixo, unha quinta por riba, etc. Vale? É un coro. Pois cousas que ti en directo non podes facer, como ter a 8 persoas grabando un coro, vale? Que pasa? Que como a miña voz non estaba, só se escoitaba esa puta mierda. E eu estaba deixándome os putos pulmóns e cando me baixo dime a peña, non se escoitaba a túa voz. Voume ao técnico de son, que cojones pasou que me di que non se escoitou a puta voz? Tío, non tiña voz limpa. E... pegoume unha baixona que flipades. Sí, backing vocals, perdón. Entón, pero claro, que non foi só con nós, tíos. É que se fora con nós, digo, pois mala sorte, pero que foi... Mira, falino con Fillas de Casandra, 20 minutos de parón, Fillas de Casandra. Falino con Londreira, 20 minutos de parón. Falino con Ruxa e creo que tiveron unha feira de la hostia tamén. Faleino con Capital Boscop e dixeronme que nin siquiera lles leeran o rider, que 30 minutos antes de salir a tocar nin siquiera estaba o escenario montado, que saiu María, non tiña a petaca para ela e tivo sorte que tiñan unha deles e tiveron que cambiar ali no momento e que ata a cuarta ou quinta canción non había nin graves, non había nin subwoofers. Camaño e Ameixeiras creo que tamén pararon un anaco. O sea, a ver, está guai que sexa benéfico, está guai toda esa movida, está guai Luz Casal, toda la puta hostia, pero hai cousas que non son admisibles. E se meten unha gambada con nós,
Pois, tío, mala sorte. Son cosas que pasan. Mala suerte, tío. Eu cago todos os días da miña vida. E vos cagádela. Calquera pode cagar. Pero, macho, que lla líes a 5 ou 6 grupos galegos, a Mago de Oz non se la liasteis. Sabedes? Entón, fódeme moito. Non sei que pasou, de verdade. O sea, claro, eu non podo asegurar, non estou botando culpas a ninguén. Non sei onde estiven os problemas porque non estiven en todos os escenarios. Sei que pasaron cosas en todos os lados. E sei que o pasei moi mal os días posteriores porque no escenario non era consciente. Pero bueno, dito eso, é unha puta mierda porque é un festival que cheve moitísima peña e moita peña que non é o teu público aparte e que é a primeira vez que te ven e que suenas al puto culo. Suenas al puto culo, claro. Porque non estuvos contando gordo, pero houve máis movidas. Vale. Entón, bueno, hai días así, peña. Entón, pois é o que hai. A ver, que vos leo, que me engorilei aquí con isto. O meu fillo deulle vergoña non vos saudou no festival. Despois aguantou como en guerreiro. Que non vos de vergonza, joder, vos vide, mirade. Tanto con Rebelión como con Arritmia. Igual nos vedes pintas así de marrulleiros, pero somos moi boa peña, sabes? Podeis ir a falar con Nervo, podeis ir a falar con calquera de nós que nos fai ilusión, en serio. Vir, falar, tomarnos algo ou facernos unha foto, o sea, sen problema. Si a teu fillo lle facía coña, pois para adiante. Eu entendo o que dis, porque a mí tamén me dá vergonza ir a falar coa peña, así que tal. Guaires dino, o de Capital foi terrible. Escoitábase o golpe da batería da caixa, logo escoitábase a caixa pola pea con retraso. Eso contaron, me tiñan un problema tamén de retardo de non sei que puñeteira merda e estiveron medio bolo así. O sea, que iba con delay a movida, que vaya puta locura. Mira, está aí Fonso, que o está comentando. O sea, de locos, tío. Camaño empezaron 30 minutos tarde, polo menos. Non sei, mira, en esa situación tes dúas opcións. Ou paras e te negas, pero claro, si paras e te negas, hostia, eu miraba para baixo e había moita peña coñecida nosa, con camisetas nosas, aguantando 30 graus, cun sol que morrías a 6:30 da tarde. Que fas, tío? Píraste? Non. Tens que tirar millas, sabes? E se o risco é quedar como el culo con el resto, pues, tío, lo siento mucho. El resto, pues, primero os nosos, tío. É a puta realidade. E aparte, eu por esa parte estou tranquila, porque os nosos xa nos viron 1000 veces e saben de sobra que pasou algo. Pero bueno. Visualizo un bolo de Arritmia, un bolo de Arritmia, teña o son ben ou mal, imos a dalo todo aí. Moitísimas grazas, tío. Pati Maneiro dinos, estate vendo na tele, pois saúdo para ti. E para a próxima, avisa que nos tomamos unha Fanta aí. Entón, nada, hai que continuar, peña. Show must go on e para adiante. Eso foi o que pasou no Festival da Luz, basicamente. E despois hai días mellores e hai días peores. En xeral, todo o verán foi moi guai. Eu, tanto con Rebelión como con Arritmia. Con Arritmia, como estamos compoñendo, tocamos pouco, pero con Rebelión foi... Ides flipar o sábado. Despois falamos dos Revenidas, vale. Pero antes quería entrar con un tema. Que me lío da hostia. El tema de la semana. O tema da semana, a ver. Esta semana sabedes que volveu un dos meus grupos de adolescencia e de vida, prácticamente, vale? Que é Linkin Park, por eso hoxe traigo esta camisola de Jesús Linkin Park. Tremenda. É a mellor camiseta que teño, creo. E volveron, bueno, para a peña máis nova. A ver, imos contextualizar porque entendo que ás veces falo aquí para a xente que supera os 30 aos 35 e ás veces a xente igual se queda un pouco pillada. Linkin Park é un grupo que a principios dos 2000 petaron moi forte a nivel mundial, vale? É un grupo que cando eu era rapaz ao principio eras un pouco sinalado se os escoitabas. Solid, estou volvendo a escoitar Meteora en bucle, non estou volvendo a escoitar Meteora en bucle para nada. Mira, o Hybrid Theory e Meteora son dous discos inmortais. Polos agora mesmo e parece que os fixeron onte, tío, é impresionante. Creo que o Hybrid Theory debe ser de 2000 e Meteora de 2003, unha movida así. Estamos falando de fai 21 e 23 anos, tío, ou por aí, a ollo, e macho, vaya locura de discos. Para min, bueno, é un dos meus grupos favoritos, sen dúbida. Pero por aquel entón, como los rockeros e los metaleros eran moi rockeros e moi metaleros, e los raperos eran moi raperos, e Linkin Park mesturaba as dúas cousas, porque era un grupo de rock alternativo, metal, rozando, pero que metía rapeadas e tiña un DJ. Por aquel entón, polo menos aquí, non sei en América como se vive aquela movida,
Cuidado con esa cosa, sabes? Porque entonces os metaleiros dicíanche que eras un julai e os rapeiros eran máis abertos, a verdade, para ese rollo. Os rapeiros sí que creo que entraban un pouco no new metal, pero os roqueiros non. Vale. Álvaro Historia, dinos aí boa noite, tío. Sí, os puristas, hombre, o que pasa que por aquel entón as cousas... a ver, hai que contextualizalo, porque isto naceu ali. Naceu pois con Deftones, con Limp Bizkit, con Linkin Park e grupos polo estilo, e foi rompedor, vale? É como se agora de súpeto se comeza a mesturar, imaginémonos que cumbia con metal, vale? Ao principio, pois, a peña descolocouse, non? Sí, pero Rage Against the Machine sí que é certo que sempre estiveron como máis respetados, pero quizáis porque a parte, non o sei, pero quizáis porque a parte do DJ non era, Rage Against the Machine non era tan electrónica, sabes? Era Tom Morello, e Tom Morello facía algunha guitarra. Entonces, para los puristas, como estaba hecho con unha guitarra, valía, sabes? Diso Lizai cumbia máis metal onde se firma. Mira, escoita un grupo, tío, que se chaman Ladrones, mexicano. Non é moi coñecido. Apunta, Ladrones. Botalle unha escoita esa movida. Está guapa, xa verás. Bueno, exacto, Roy. Ladrones, contrólalos, vale. Puta madre. Están guapos, molan. Festivais de aquí. Un grupo de 40-50 mil ointes. Non deben cobrar moito. Ladrones. México. Si podes pagar esos billetes, seguro que veñen polo tequila. Vale, eso. Que eu creo que Rage Against the Machine estaban un pouco máis aceptados por eso. Pero estes metían un DJ, metían electrónicas e tal, ¿no? Bueno, o tema. Bueno, para a xente que non o coñeza, o seu vocalista faleceu fai 7 anos, vale? Chester Bennington, que era... que igual son demasiado fan, pero para min top 10 da historia a nivel de vocalistas que a mí me gusten, top 5 incluso, o sea, era Jesucristo. Era un pavo que cantaba melódico que flipas, cantaba con distorsión na voz que flipas, rompía que flipas, facía todo perfecto, tiña moitísimo sentimento. Non era o único compositor de Linkin Park, sino que Mark Shinoda, guitarrista e rapeiro tamén da banda, tamén compoñía gran parte, de feito, pero creo que sí que eran, a nivel de letras, creo que eran de Chester, non estou seguro eso. E bueno, é un tío basicamente insustituible. Non é posible sustituir a ese cantante, vale? Entón, el faleceu e agora a banda decidiu voltar, o cal eu celebro como fan da banda, porque me gustaría, que nunca puiden facelo, Resurrection Fest, por favor, velos en directo algunha vez, sería a puta hostia, vale? Entón, a banda tivo que buscar un nova vocalista, evidentemente, e aquí ven a controversia. Esta semana presentaron dúas cousas, presentaron unha nova canción e fixeron un stream en directo dun concerto, vale? Que, por certo, quería reaccionar hoxe a él, farémolo, pero todos os vídeos baneáronos. Entón, anotei algunha canción solta que queda por aí, porque se los cargaron todos. E aquí presentaron a súa nova cantante, vale? Esta piba, joder, agora mesmo ides matar, non me lembro do nome, que eu fago estas movidas de memoria, peña, non anoto nada. Como se chamaba? Era a cantante de Death Sara, que vos me podería tirar un moco eu agora mesmo aquí e dicirvos, los escuché, no, escuiteinos agora. E un grupo de rock clásico, rollo Jet, igual incluso un rollo Death Weather, algo así, moi guapo, e a tía canta que te cagas, vale? Dinos aí, Álvaro, era bo cantante, non cho nego, pero o sonido do grupo era moi básico. A ver se ti que eres guitarrista, saberás, a mí as guitarras dese grupo dame a impresión que podía tocar calquera rapaciño. Efectivamente, Linkin Park era literalmente eso, e a min eso pareceme maravilloso. A min as composicións de Linkin Park son super básicas. Son, polo xeral, un sintetizador facendo unha melodía, unhas guitarras cortantes para que teñan breakdowns e movidas así, as bateras están majas, e unha voz e unhas melodías increíbles. Para mí non é un defecto que sexa simple. De feito, un dos meus grupos favoritos son Nirvana, e as guitarras de Nirvana podes tocar un aprendiz en un ano. Emily Armstrong, exacto.
Para mí non é ningún problema, o tema de que sexa básico ou tal. De feito, todo o contrario. De feito, digoche máis, como músico, pareceme super difícil facer grandes cancións con poucas cousas. O sea, pareceme increíble, tío, increíble. Pero bueno, eso xa vai para gustos, tío. Hai peña que lle gusta a técnica e o rollo progresivo e toda a hostia, sabes? E a mí tamén. Hai grupos que tal, pero Linkin Park concretamente son básicos, o sea, son ABC de la música, pero como los Beatles, chicos, o sea, tampoco, sabes? Eso xa, bueno, son gustos persoais. Pero bueno, o tema, mira, pasoume aquí rollo o directo inteiro, ves? Roy sempre está aí. Busco. Ui, eso é publicidade. Ben, o rollo. Presentaron a cantante e sacaron un tema. O tema, a min gañoume cos escoitas, a primeira non me entrou aí de la puta hostia, pero gañoume cos escoitas. O tema, para min, doulle un 7, unha cousa así, non vai ser dos mellores temas de Linkin Park, pero a min agora está me molando máis. Quizás un pouco máis clásico do habitual, pero o tema está bastante guai. Van sacar un disco novo e a controversia toda estivo na cantante, vale? Caeronlle paus por todos os lados. De feito, eu puxen algo en Instagram e hubo xente de vos que me mandaste des mensaxes que me deixaron un pouco flipado, porque escoitei, o sea, lin cousas como que a piba non tiña actitude, que estaba superada polas circunstancias, que non afinaba, que non sei que. E quedei un pouco pillado, vale. Eu quería, quixen velo porque xa escoitei todo eso antes de velo e xa o vin un pouco presulgando, non? Pero eu non estou de acordo. O primeiro, a ver, entendo que hai peña, a peña que fan, ao mellor, di Álvaro Historia, pois a min non me molaban porque me aburrían moi rápido, eran cancións feitas para petalo na radiofórmula. Bueno, pode ser. É que eu non teño nada en contra de que algo sexa comercial, entre aspas. O sea, a mí non me xera un problema. Si me mola a canción, eu non me vou aí, non me vou a moito máis alá. O que che digo é que hoxe en día sigo escoitando Faint ou Dump ou cancións destas e a mí sigue se me erizando o pel como cando tiña 13 anos, sabes? Exactamente igual. Entón, a mí nunca me aburriron Linkin Park, nunca. Entón, pero eso xa, tío, son cosas de gustos. Eso xa é o que hai. De feito, o que está claro é que non foi unha radiofórmula Linkin Park. Estamos 20 anos despois e calquera de nós dos que vivimos aquela época escoitamos Linkin Park e seguimos sentindo algo, creo, non é como elas hereje de las Ketchup, sabes? O sea, para min ten moita calidade. A calidade da composición non está na dificultade da técnica, o sea, e a nivel vocal, bueno, telita. Vale, entón, bueno, eso, que lle caera un porrón de paus. E aquí hai unha cousa. Eu non sei, a peña, porque eu vin a varios youtubers reaccionando e vin algúns poucos positivos, pero moitos pegándolle. Por lo xeral, tíos. Tamén vos lo teño que dicir, porque vin a algunha tía pro da voz e, o sea, algunha vocal coach e movidas así, falando guai. Pero vin moitos paus. E a movida é a xente que quería un imitador de Chester. O sea, eu creo que fixeron a decisión correcta, porque colleron unha voz que non ten nada que ver. É unha reinterpretación, é unha nova fase, un novo rollo. Non é un imitador, non é... Eso sí que sería un pouco chungo, non? Meter a un pavo que cante igual. Eu vía en vídeos a peña que lles poñía comentarios en plan, mirad a este, e entrabas no link e era un tío imitando a Chester, cantando de puta madre. Pero claro, queremos eso realmente. Queremos unha persoa, poñemos un holograma, entón, ou poñemos a voz en off. Eu creo que por esa parte, alégrome de que escolleran unha movida distinta, de que sea unha tía. Eu eso non lle vexo un problema. Esa foi a primeira crítica que vin por aí. Imos escoitar agora, porque tamén hai unha crítica en canto a actitude da piba, que non é o suficientemente enérxica, que non é... A min, mirade, xa antes de velo, pareceme que a tía ten moita elegancia no escenario, eso por unha parte. E pareceme que a tipa soubo entender moi ben os tempos. Eu, baixando 80.000 niveles, vale, voume poñer no seu lugar
o que me pasou a min fai un ano e medio, irá para 2 anos case. A primeira vez que me subín a tocar como membro, un ano, como membro de Rebelión do Inframundo, vale? Os meus primeiros bolos con Rebelión do Inframundo, eu vexo vídeos hoxe en día, e eu estaba atrás, estaba bastante tranqui, e non porque eu non sepa correr polo escenario, porque non sepa saltar ou porque non sepa tal, pero porque entendía que ainda non era o meu espazo, vale? Hai que afacerse esas movidas. Entón, chegar a unha nova banda e de súpeto querer ser tío protagonista, e máis ela sendo a cantante, é complicado. Linkin Park é un grupo con 2 cantantes. Hoxe en día o líder de Linkin Park é Mike Shinoda, vale, que, bueno, ese señor es Dios, basicamente. E creo que ela respeta moi ben deixar o protagonismo aí e entender que ela acaba de chegar á banda. Eu tentei no facer con Rebelión tamén, e hoxe en día, porque xa me sinto eu, pois membro con xustiza do grupo e xa me sinto parte de... Xa fixen cancións con eles, xa outro rollo, xa me libero moito máis no escenario e piso zoas do escenario que corresponden aos que levan máis tempo, por dicilo de algún xeito, vale? E creo que é o primeiro concerto dela e estamos xulgando xa a actitud, non sei que... A ver, hai que poñerse encima dun escenario, vale? E, por exemplo, a xente que di, no, mira, este que sale en YouTube, ese que sale en YouTube, a lo mejor lo sacas de su casa e súbelo a un escenario para 50.000 personas e cagas encima. Porque unha cousa é cantar moi ben e outra cousa é subirse a un escenario e interpretar, que son cosas moi distintas. Vale, entón, bueno, eso así previamente antes de escoitar nada, vale? En canto aos temas de que se a tía ten máis ou menos actitude. Entón, vou vos compartir pantalla que me acaba de pasar aquí Roy, e imos ver algún tema así solto, tampouco nos vamos pegar aquí non nos imos ver o directo inteiro, que eu vería o encantado, pero non o imos ver inteiro. Pero imos ver o desempeño da tipa pois a varios niveles, non? Primeiro, para contextualizar con Linkin Park, a voz de Chester, o que vos dicía antes, hai voces limpas, melódicas, que nunha voz feminina se supoñen que poden ser máis sinxelas, vale, polo timbre da voz, pero hai uns desgarraos moi tochos, e non son nada sinxelos de facer, nada, porque Chester facíos super arriba. El rompía a voz en medios altos, non era un gutural grave, sabedes? E cuidado, e cuidado. Vale. Mirade, este é o primeiro tema, o tema novo, e é o comezo do bolo, e mólame que vexamos como comeza, porque creo que aquí respetan moi ben o que vos estaba falando. Non sale ela de primeiras, vale? Sale a banda, sale Linkin Park, e o protagonismo é para Mike Shinoda. E ela entra un pouco máis tarde. Creo que é unha presentación moi ben pensada, estas cousas non son fortuitas, vale? É un rollo de, saí de vos, os desos protagonistas, tal cual, e logo saio eu. E creo que todo este bolo xira en torno a ese concepto. Estou aí, me cago xa. Imos ver ata que entra ela, vale? Para ver como entra coa voz e tal. Algún significado o que, Álvaro? Ah, o do pau de Tone, de Malvares. Eso que vos lo conte el, sabedes? Son cousas chamánicas aí que... Ten varios, Ten varios. Tiene que empezar hostias. Bueno, esto ímolo saltar, vale? Aquí resumo bolo rápido para que non o vira. Salen dous tíos e quitan as telas dos instrumentos, basicamente. Salen eles aí. Por certo, non se falou un carallo, porque se centraron todos na vocalista. O batera tamén é novo, vale? E é un puto máquina, estiven investigando, tío, é productor e saben fichar, bueno, a ver, hai cartos, entón é fácil. Pero o batera tamén é novo.
Wow. Oxalá velos, tío. Mirade que eu era reacio, Dixeronme outro día na festa prerevenidas, en plan, presentaron a ti e tal e cual, e dixen, ás veces dame moito medo esta movida, porque lembro cando a CDC sustituiu ao cantante con Axl Rose e movidas así. E dábame medo, pero logo vin como fixeron isto e o quedé moi contento. Teño ganas de velos. Hai moi... Isto vende unha morte, claro, é que hai moita emotividade no medio. Good to see you again. Es bueno veros de nuevo. Es como suena ese baixo, Sí, tío, Shinoda está igual y interpreta igual, cabrón. Por agora era non aparece en Estea. Leva como un vocoder. Escoitade esas voces de fondo. Non sei se son vocals de fondo ou está usando un vocoder na voz, que foi ese efecto aí. Que guapo. Me muero, agora mesmo non hai ningunha banda que teña máis ganas de ver no mundo, As primeiras notas dun bolo son jodidas, Perfecta, por ahora. Quedadevos con como empastan as súas voces. A min mólame moito, non sei a vos. Pero fixeime en varios temas, sobre todo cando ela rompe e el fai limpos, que empastan as voces moi guai. Empeza a desgarrar. A min a distorsión que ten de voz parece unha puta crema. O sea, mólame, isto gusto persoal, a min mólame moito. Poderá que haxa peña a quen non lle gusta como rasca, pero que está claro que rasca afinando. Eso é unha técnica moi complicada porque está usando as cordas vocais para a parte máis melódica, pero está rascando a vez. Non se está mancando, peña. Hai xente que lin moito, es que se va a romper la garganta a ti. Esta piba leva facendo isto moito tempo e sabe facer isto. Isto é técnica. E faino moi ben, moi ben. Para min, Para min impecable. Primeira entrada no bolo, impecable. Pero bueno, aquí podemos dicir, é un tema novo, xa o compuxeron con ela, está no seu tono. Hasta aquí era unha proba relativamente sinxela para unha cantante profesional. O problema agora era cantar os temas de Chester, vale? E aí é onde hai máis controversia. Aquí teño ligazón soltas para ir directo, imos poñer así algún dos máis míticos, e aquí temos que facer un esforzo, temos que olvidarnos eu sei que é moi difícil intentar escoitar estas cancións sin a súa voz, pero temos que esquecernos, temos que pensar nela, se o está facendo ben, se está molando, se está enchendo, pero temos que esquecernos, non temos que comparar, non temos que dicir, no, é que non sona como os agudos, non vai soar como os agudos de Chester, son personas distintas. Chester é mellor cantante, era, para min era, pero que era mellor cantante que case todos. Mirade, podedes ver en YouTube, fai uns anos, cando palmou, fixeronlle un bolo de homenaxe. Pasaron varios cantantes de outros grupos e tal. No hubo casi ninguno que diera la talla. O sea, de verdade, desafinando, o sea, horrible. É que isto é un listón moi alto, xente. É un listón moi alto.
en serio. Buscad ese vídeo e veredes que hai varias interpretacións que son terribles. Esas sí que son terribles, porque están desafinadas. E despois, pois, o que falábamos antes dos de YouTube, que son imitadores e tal, xa, pero que eso é como si comparamos, por exemplo, a un tío que sube vídeos a TikTok dando toques al balón e tirando faltas por la escuadra, pero despois polo nun campo de fútbol de primeira división e non vai a ningún lado. Bueno, pois aquí pode haber moitos cantantes destos de YouTube que logo os poñas encima dun escenario e non teñan o que hai que ter, porque eso dacho a experiencia e ser un profesional da movida. Vale, imos escoitar Dumb. Proba de lume isto, Vale, primeiro, escoitando as primeiras notas, vos percatades vos de algo? Eu teño as moi... Mirade, esta canción, os máis novos non van saber de que falo, foi a miña primeira melodía, o meu primeiro politono no móvil. A melodía desta canción. Teño tan metido dentro a música desta peña. Exacto. Baby Bunny Baby acabanos de dar no clavo. Está un tono medio por riba da canción original. Mirade. Escoitade a intro aquí, e vou a buscar en Spotify para que vexades a diferencia. Isto é normal. Dumb, Linkin Park. A peña que fan do grupo deuse conta de primeira, seguro. Mira, esta é a original. Vale. E escoitade esta. Un tono medio, sí. Un tono medio. Vale, aquí hai un matiz. Bueno, aquí hai varios matices que son importantes. O primeiro, por que se fai isto? Para adaptalo á voz dela, vale? Ao seu rango vocal. Entendo que é unha voz feminina, bueno, pues requiere outra textura, e estou convencido que isto é polas distorsións, vale? Posiblemente para ela rachar onde rachaba Chester é moi complicado. Ela necesita facelo máis arriba, e para facer as distors, vale? Creo que por aí. Escoitas o tema, si non chodín e tal, e entra perfecto, vale? A min gustanme as afinacións máis graves, pero isto é un tema de cantante. Agora ben, hai aquí un pavo que está demostrando ser un cantante da hostia, que é este que tedes na pantalla, que é Mike Shinoda, que demostrou que nos dous tonos clava todo, porque este directo clava todo Mike Shinoda, e rapea e canta melódico tamén, e lo clavaba o antes e clava agora, o sea, sumo respeto para este señor. Imos escoitar a interpretación. Pero sí que se me fai raro tan agudo, non vos paso a vos. E acelerada de tempo, por certo. Ben, no sitio, perfecto. Ela aquí está totalmente cómoda, está na súa textura, está perfecta. O sea, aquí o tema vai ser cando teña que berrar. Mirad esa rascada. Eso hai que saber facelo. Para min está moi ben feito, mirade. Wow. Canta mal, ¿no? Tamén te den conta con a interpretación en directo, que hai momentos que a mellor acurta certas notas ou alonga outras, e que aparte o fai a súa maneira tamén. Non podemos pensar que este exactamente clavado. Para min ata agora, perfecto. Si, renovaron o logo algo.
Agora, o tema este de que a tía este sobrepasada pola situación, eu vexo sobradísima, vexo tranquilísima no escenario, vai calmada, camiñando, mira a peña, o sea, eu vexo a ben, moi ben. Every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. Que, mal, o sea, a nivel de distorsión non é a de Chester, el facía o... Creo que era como unha voz máis fina, digamos. Ela ten unha voz poderosa de cojones. Son distintas, pero que tal está rascada? Eu vexo a ben, tío. And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can't feel you there. Become so dark, so much from away. I'm becoming there. All I want out there is be more like that and be less like you. And I know Wow. I'm the end of failing too. But I know you were just like they was someone disappointed in you. Aí mete un gallo, vale? É humana. Chester tamén podía meter algún gallo. Aquí mete un pequeno galo ao final, pero de todos xeitos está perfecto todo hasta aí. Disappointed in you. Bueno, And I become so dumb. And I'm becoming less. All I want to do is be more like them and be less like I become so. bueno, eu esta vexo ben. Xa logo van os gustos, que a mí tamén me gusta máis Chester. O sea, eso é o que hai. Faint. Imos coitar 3 temas e creo que pasamos. Tamén subida de tono. Hostia, e de tempo, Quizás me perda un pouco por subir o tono, porque sona lixeiramente máis menos pesado, máis lixeiro. É que non sei como dicírvolo. Mirade, esta é a original. Notábase que estaba un pouco máis grave. No, de tempo están parecidas. Bueno, igual algo acelerado. I can't bear the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be. Esta foi unha das que máis vin que criticaba a xente. Para min a tía está ben afinada. Noto que vai un pouco por diante no tempo. Un poquinho adiantada, pero son cosas do directo, peña. Isto pasa a todo o mundo. Mirade a Oliver Sykes de Bring Me the Horizon, que de tempo en directo va como el orto, e de afinación ya no digamos. Cosas do directo. Está guai tamén ver directos un pouco vivos, non? E que haya un pouco de tal, que estamos acostumados a movidas enlatadas. Wow, a tía ten... Vaya temazos tiña esta peña, amigo. Voy acelerada. Wow.
outro gallo aí ao final, pero ten unha enerxía da hostia. A mí mólame. E damoslle unha escoita. Esta foi das que máis lle vin a peña criticar. Entendo que porque os rascaos non son os mesmos que os de Chester, son distintos, sen máis, pero non creo que o faga mal. Pepsi para todos, a ver. Bueno, In the End, que é outra das míticas, e deixámolos xa con Linkin Park. Tamén cambiada de tempo, verdade? Deixademe ver. De tempo, perdón, de tono. A ver. Sí. De cojones. Esto de tono e medio, por lo menos. Por lo menos. Sí. What's up, y'all? How we doing down here? It starts with One thing, I don't know why. Doesn't even matter how hard you O si no, da increíble que en os dous tonos sona perfecto, cabrón. Exactamente igual. Que hijo de puta. try. Keep that in mind. The design is trying to explain time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on. Didn't even know I wasted it all. So watch you go. Left everything inside. Pero o do tono, os cambios de tono, Irene, fanos moitísimos artistas sin cambiar o cantante. Quero dicir, os rangos vocais cambian co tempo, xeralmente cara máis grave, e hai moitísimos artistas que veredes que interpretan hoxe en día en tonalidades distintas a como fixeron as cancións orixinais. Eso é algo bastante común. Só coñezo un artista que din que, aparte de ter oído absoluto, gañou rango vocal co paso dos anos, que foi Michael Jackson. Que sei que o cabrón gañou por abaixo e por arriba. Pero bueno, aí estamos falando dun extraterrestre en todos os aspectos. Even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. But in the end, Está perfecta. it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. one thing, Impecable. I don't know why. Doesn't matter how hard you try. Keep that in mind. The design is fine to remind myself how I Mirade, o que dicía Álvaro antes da simpleza, o guitarrista en esta canción adícase a meter 4 acordes nos retrousos e a meter uns armónicos preciosos e perfectos durante as rapeadas. Mirade os armónicos estos que fai. Para min, eso é compoñer ben, eso é unha puta maravilla, mira. how hard you try. Keep that in mind. Eso. The design is fine to remind myself how I tried so hard. Spite of the way you were mocking me, acting like I was part. Eso anlle perfectos, non morde un. Que bueno, que cos armónicos hai guitarristas que algún fallan e soa, en vez de quedarse ese armónico soando, queda a nota morta. Your property, remembering all the times you fought with me. I'm surprised that it got. Cabe dicir que isto foi emitido en directo en streaming. Creo que aquí non hai posibilidade de retocar. Non o sei, Non sei se foi grabado e logo emitido en streaming. Eu creo que non. Que aquí non hai retoque. Que isto é o que sonou. E sona perfecto. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard And got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. É que non entendo como pode haber alguén que diga que a tía canta mal. En serio. Sí, Sombra. E que aparte é moi de valorar, que fagan isto emitido en streaming en directo, porque hoxe en día todo Cristo retoca. Mirade, outro día, despois ensinovos un vídeo, outro día pegoume a nostalgia e estiven vendo vídeos de Sugarless, que era unha banda española de Madrid que a mí me molaba mogollón desta época, precisamente, e vinme un directo no Viña Rock 2003, 2004, unha movida así. O cantante era Hueco. Coñecedes a Hueco, non? Bueno, pois o cantante era Hueco. Está retocado.
E estamos falando de fai 20 anos. Está retocado porque o tipo hai un momento no que pega un berro e se ve que non ten o micro na boca, sabedes? Entón, esta peña que soltara isto en directo así, que soy tan impecable, son moi vos. Son jodidamente vos. I put my trust in you. Pushed as far as I can go. De verdade, que me flipa como rasca, tía, Qué ganas de verlos en directo, Y qué ganas de ver a música que sacan. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even Permitidesme un comentario de polla vieja. Xa non se fai música como antes. matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Wow. Bueno, pois con isto deixamos o tema de Linkin Park. Para min, de verdade, primeiro concerto desta tía con Linkin Park defendido con 2 ovarios, para min impecable no escenario, con erros na voz como ten calquera cantante que o graban en directo, pero poucos, unha voz bonita que a mí me mola e que empasta moi guai ca de Shinoda. Para min, un acerto. Para min un acerto. Non sei para vos. Entendo perfectamente a peña que veña de Chester e diga isto non me mola e xa está, o sea, é que é un tío moi complicado de cambiar o cantante en este grupo, moi complicado. Mira, do que vos comentaba antes. Deixademe buscar espera, creo que tiña por aquí. Espera, que yo mandei aquí a Víctor, o noso guitarrista, en plan, mira que cantada. Deixademe ver. Os directos retócanse de toda a santa vida e ten valor que lle botaron ao peito de coller e decir venga, en directo, e se sale mal, con cantante nueva despois de 7 años. Está guai. Mirad, espera, segundo 1:12. Dejaste atrás y muchos amigos que no verás. Tu familia sabe que ya no vendrás. Ya no queda tiempo, hay que dar gas, mucho más gas. Gas, mucho más gas. Gas, mucho más gas. Quedadevos agora. Mirad, tío. Viste ese berro e onde ten o micro, tío? Ya no vendrás, ya no queda tiempo, hay que dar gas, mucho Mirad. más gas. Gas, mucho más gas. Gas, mucho más gas. Agora. ¿Ves onde tengo o micro? Bueno, eso está retocado. Esto está regrabado despois, vale. Esto, sí, unha cantada. Esto fartaríades vos, o sea, si vos fixades, os que sodes guitarristas ou que sodes bateristas ou tal, e vexades directos por aí, ides vos dar conta moitas veces de non está sonando lo que está en sus manos. Retócanse moitísimos directos. E Linkin Park salió aí con peito e para adiante. Entón, non sei que opinades, pero para min, chapó. Teño unha cadela aquí. Di aí, Irene, Víctor, te queremos. Bueno, xa yo transmitirei, que mañán marcho con él para o Revenidas. Pero bueno, o dito, para min, por agora, boa nota. Moi boa nota para a nova cantante de Linkin Park. Ben, mañán, eu teño que facer as maletas, non sei como ides vos, pero teño que facer as maletas porque piro para Vilaxoán, para un dos festivais máis emblemáticos do país, dos máis grandes. O ano pasado foi unha edición brutal, complicado de superala. Non todos os anos se pode ter, de que o ano pasado estivo Zoo, estivo Escape, estivo Desacato, é complicado. Zoo e Desacato desaparecieron del planeta, con lo cual é complicado manter o nivel. Pero ainda así, de o Revenidas, bueno, pois creo que dentro deste circuito é o cabeza, é o vagón principal do tren, é a sala de máquinas, é o festival máis grande e que funciona moi guai e que sempre é un festón, é un peche de verán caralludo. Entón, mañán xoves empeza a historia
vou vos falar basicamente dos concertos de pago do recinto de noite, porque logo hai actividades polo día e tal, que creo que son de balde algunhas, o domingo, por exemplo, hai historias de balde que vedes aí na pantalla, pero ímonos centrar un pouco no festival. Eu non vou chegar para os primeiros bolos porque ata as 5 ou así non vou poder sair de aquí, ainda teño que facer maleta, ainda teño que toda a movida que teño aí de tocar, empaquetar todo, porque ainda estiven hoxe ensaiando un pouco, porque o sábado é un concerto complicado e bonito a vez. E teño que empaquetar todo, cargar o coche, tal e cual. Entón eu calculolle que quedome a dormir en Vila García, alugamos ali un piso, e supoño que chegarei ao mellor para Balkan Paradise Orquestra, supoño. Da Calis 100%, pero sí. Pero bueno, o festival, non sei se vedes ben, o amplío isto un pouco, espera, de que amplío algo. O festival comeza a 6 da tarde coa Donde Neta. A Donde Neta vai pinchar por aí a todas horas, como veres, a varias horas. Para o Revenidas, para quen non fose nunca e vaya por primeira vez, é un festival que ten 2 escenarios. E polo xeral remata a música nun e comeza noutro, vale? Cando hai paróns en medio, pois está a Duende Neta, que a Duende Neta, para quen non sepa, que supoño que todo o mundo sabe, é unha furgoneta con DJ, vale? Que pon música. Carlos Crespo. Ben, entón, 6:30, Vértebras. Ben, recomendo vos ir a este bolo, a quen estedes cedo. Son compañeiras da xencia aparte e é un grupo de rap. É un grupo de rap clásico, estilo, pois non sei, Ira, por exemplo, vale? Son cañeras, fan o guai en directo e están comezando, creo que levan 1 ano, 2 anos, sacaron un disco recentemente, e Chris DJ, exacto, o pelo. E nada, eso, que vos recomendo a quen estedes por ali a primeira hora. É unha pena, evidentemente, abrir un xoves a 6:30 da tarde, porque van a pillar pouca
rollito. Isto con un calimochito aí ao sol. Vai facer bo tempo, non? Despois miramos o tempo. Como Loita Amada de Irene. No, Loita Amada non ten nada que ver con isto. Este rollo mola, Vale, pois isto 8:30 da tarde. Xa aí a peña... vale, mira, ten festiña, Pois ia dicir que era hora do bocata, pero non, a mí préstame ver isto, Unos buenos bailes aí. Vale, Duende Neta, pinchada de Duende Neta, e van os Lendacaris. Non hai moito que comentar nin que escoitar con Lendacaris, xa sabedes, un grupo de punk referencia agora mesmo. Eso vai ser xa, pois, o primeiro festón tocho de verdade do Revenidas vai ser Lendacaris. Aí xa van voar os pogos, xa vai voar a peña por encima da xente, o cantante tirándose por ali. Isto, aí Lendacaris xa son palabras maiores. 10 da noite, perfecto. O sea, por agora vexo a cousa super equilibrada. Dinos aí Alonso que hacen versiones de Goran Bregovic, Kusturica, sí, ese rollo Balkan, tío. Sí. Sí, Kusturica mola moito, por exemplo. Di pelo que estiveron na Rebullón e que as tipas son moi boas e montan moita festa. Son de Barcelona todas elas, tío? O sea, son catalanas? Ou é peña emigrada ou tal? Digo polo nome, porque non me informei demasiado. Ben, Lendacaris a muerte. E agora, primeiro concerto especial do Revenidas. Mafalda ás 23:20. Aquí vai haber máis de unha bagua, porque, se non me equivoco, corrixídeme se me equivoco, creo que é o último concerto de Mafalda en Galiza, ¿no? Creo que sí. Mafalda é un grupo moi querido aquí, moi querido, non a nivel zoo, ao mellor, non hai supermasivo, pero sí moi querido. Moi... non sei, teñen público aquí de cojones. E montan un bo bolo, mesturan rollos máis melódicos con tralla e bueno, Lendacaris Mafalda xa é ir como un puto tiro. Ok, pero... aí xa ir como un puñeteiro tiro. Entón, isto de 10 a 12 da noite aproximadamente xa vai ir como un cañón. E agora ven Muchachito. Tampouco é necesario facerlle moita presentación. Non é o meu forte, pero é un artista dos grandes. O sea, moita peña vai ir por ver a Muchachito, supoño. Un tipo con público e que, bueno, tío, que joder, que fai un bolo de puta madre. Inda que non é o meu rollo, pero bueno, creo que o cartel hasta aquí cojonudo. Trastucada, tamén fan un rollo fusión, é que é fusión de varias movidas, mirade, é complicado de Trastucada, é complicado de definir para quen non o coñeza. Imos mandar por aquí un tema con Canijo de Jerez, no, imos poñer este, por exemplo. ¿Qué tal, Boa? ¿Cómo estás? Esta peña teñen un nome que engana un pouco, porque eu escoito a palabra trash ao principio de todo e xa penso en Metallica e en Megadeth e de repente non. Non é meu forte tampouco. Eu estou pensando agora mesmo na hora de cear. É que a mí fáseme moi tarde despois de Mafalda, que me entra fame. Eu creo que, claro, que vai ser onde cee todo o mundo e aquí non vai a ver Cristo que vaya ás food trucks, porque a hora de cear é durante a Duende Netas ás 9:30, é a hora perfecta ir a un bocata e irte ali a escutar unha pinchada dunhas cantos temas. Esa era a hora maravillosa. Pero vai estar complicado. Entón, non sei se a xogada boa é saírse un chisco antes de que acabe Balkan Paradise Orchestra, comeste o bocata ou o que te queiras comer vendo a Duende Neta
e chegas para Lendacaris como un campeón. Eu creo que é a boa, porque senón o meu plan B sería cear en Muchachito, pero ás 12:30 da noite, amigos, como non ce, voi como las maracas. Entón, díxose aí, trastugada, penso que vai estar ben. Sí, seguro que teñen un bolo guapo, Diego Reico dinos aí, trastugada vai ir moita xente polo de festivales. Sí, claro, a ver, todo o mundo vai ir a todo, creo, menos a peña que se saia fora a facer botellón un anaco, que non... Cada un que faga o que lle salga dos huevos, pero nos festivais aquí, polo menos do país, está ben facer botellón, pero algo deixa de algo na barra, joder, para que o poidan facer outro ano. E bueno, o broche de saída pois é un clásico dos Revenidas. Creo que os cabróns pesados levan como 10 ou 11 anos tocando. Estive falando con Gabri pola mañá, porque vin que o venres a 1:30 da tarde fan a presentación aí en Vila Xoán do documental que estiveron grabando o ano pasado, que eu cadrei unhas cantas veces con eles e levaban a un cámara pegado ao seu cu durante os bolos e os prebolos. Que tamén me cago en diola poñer unha presentación a 1:30 da tarde despois de que nos imos deitar ás 5 ou ás 6 da mañán o día anterior. Xa lle dixen a Gabri, non vou ir, porque a 1:30 non vou ir a ver o puñeteiro documental. Xa me dixo el que non había horas no outro momento. E o que imos facer, se queredes, cando teñamos así un día de stream un pouco libre, podémolo ver aquí xuntos. Vémolo, comentámoslo e botámonos unhas risas, porque imos coñecer a todo o mundo e vedes un pouco o que teñen aí preparado, que supoño que será un pouco da súa historia do 20 aniversario un pouco por dentro e no escenario vai estar guapo, vale? Irene di, eu estou aquí de mártir porque non podo ir aos Revenidas. Pois vaya putada, estás aquí poñendo os dentes longos. Ben, pois eso, 3 menos 10 da mañán daqui da Ría. Bueno, pois xa sabedes o que ten daqui da Ría. Fiestón del bueno, tema mítico tras tema mítico, a peña que os adora, e monos ir pois ata as 4 da mañán in tubo, con sabor de boca cojonudo. Para ser un xoves, honestamente, comerte aquí daqui da Ría, Mafalda, Lendacaris, Muchachito, pareceme que o xoves só sería un gran festival en calquera outro lado. Eso é o bo dos Revenidas, que che pode facer dentro do mesmo festival 2 ou 3. Ben, venres, 5:30 da tarde. Hora complicada tamén de chegar, Non por chegar, pero que se chegas ás 5... É que un xa ten unha idade. Eu se chego ás 5:30 da tarde, ás 5 da mañán, son un cadáver. E eu aquí teño un hándicap. Eu, o xoves, vou... Home, non como un loco, porque me teño que controlar un pouco, pero o xoves vou, guai, hasta a última hora, o que faga falta e tal. Pero o venres teño que controlar, porque o día seguinte toco. Entón, eu o venres non me podo pillar a castaña da hostia, chegar ali ás 5:30 da noite, salir dali ás 5:30 da mañán, pasarme 12 horas privando, porque o sábado vou estar feito unha puta braga. Entón, eu o venres vou un pouco con limitador. E recomendo-vos que vayades un pouco con limitador ao resto, porque aquí en Rebelión do Inframundo, ás 2 menos 10 da mañán o sábado, tedes que estar os asesino a todos. Vale, entón, comeza o venres con... hostia, que me entraba fresco por aí. Empeza con ETS. ETS creo que é un grupo vasco que me dá un pouco de cousa buscalo en Google, porque se busco ETS, que me va a salir? Tamén co nome, colega... ETS... Bueno, sí. Zurekin Batera. Sí, aquí está. Vale, esto creo que é un rollo un pouco Z, con unha movida así, ¿no? De estas cosas que lle molan ao Carlos. Más poperetes. Entón Sarmiento, ok. Eu solo coñecía como ETS. Sí, un rollo poperete con melodías vascas que son moi recoñecibles. Hostia, como lle choran aí as rapazas. Carlitos, esto es lo que a ti te gusta, Son guai, Joder, que de peña tiñan aí, chaval. Hostia, os vascos pegaron unha transformación da hostia, porque nos 90 e nos 80, tío, eran puncarras a dolor, tío. E agora valles moita poperada os vascos, Flipades, salen grupos deste pao a patadas, tío.
Que idioma máis guapo, non me entero de nada, pero mola mil. Bueno, hai que velo. En principio tampouco está dentro do meu tal. Non creo que chegue ás 5:30 da tarde ali, sinceramente, polo que vos acabo de comentar, pero hai que velo. García xa o coñecedes, ex-membro de Dios que te criou, e creo que tamén outra despedida máis ou menos, non? Porque García non era que deixaba este proxecto con Nación Quilombo. Sóame que lle vin algo en redes. Eu creo que, se non é o último, será dos últimos, non? Deixaba, non? Creo que sí. Dixo, se eu traballo con algúns xa non son o que eran. Xa non poñen bombas. Vale, censurado. Lo siento, non dije isto. Non dixen isto. Continuamos. O último bolo. Vale. Pois 6:30 García. 7:30 da tarde. Claro, eu aquí quería estar, porque aparte nun Revenidas vai ser bastante épico. Fillas de Casandra están agora mesmo a un nivel de directo moi superior ao ano pasado, moi superior a todos os niveis. A nivel de producción, levan dúas compañeiras cantando tamén con elas que se notan unha barbaridade. O ano pasado levaban máis reforzos pregrabados de voz, agora non, creo que algo hai, pero son 4 voces e enchen moitísimo máis. Teñeno moito máis currado, teñen un ano máis encima con moitísimos bolos e teñen un bolo super profesional a todos os niveis, luces, son e elas que son impecables e que teñen un feixe de temazos, que por certo estreaban tema, non? Estes días que o levan tocando aí un ano, que é unha versión de La Pegatina, que tortura e asesina, pero creo que estreaban, se non xoves, venres, por aí será. Fillas de Casandra, eu quero estar 7:30 da tarde. Dinos boa aí que asturiano que xa se viu en directo. Pois sí. Vale, o meu comentario escribida aí no chat para que se vaya para arriba todo, non queremos saber nada. Despois de Fillas de Casandra, Lontreira, outro grupo galego que se estivo por aquí un par de veces, que coñecedes, que lles está indo moi guai tamén, que os vin, eu creo que bolo completo solo lles vin en Bruselas e moi guai. É un rollo máis electrónico pop e tal, que tampouco vos vou dicir que está dentro das miñas cousas que escoito a diario, pero que o fan moi guai e que o están petando e que vai ser bolazo. Aí estarei eu tamén 100%. Di cousas... claro, tío. Acabo de dar conta. Dinos Carlos aí se caerá fit en Mari Carmen. Claro, é que do que estaba falando. Fillas de Casandra le van facendo ese tema de La Pegatina durante todo o verán. E La Pegatina tocan despois. Entón, sí, seguro que o fan, tío. O que pasa que a pregunta é en que bolo van facer iso. Bueno, non o sei, estou dicindo que sí, sin ter ni puta idea, que igual ni se hablaron, que conste que non sei nada, nin preguntei isto, ni me acabo de dar conta por Carlos. Pero molaría, ¿no? Que subira o cantante da Pegatina con elas, tío. Estaría guapo, ¿no? Mismo escenario, ¿no? Cun bolo en medio. Estaría guapo que o fixeran. Estaría guapo. Nos dous non creo. Hai que tocar, claro, que é unha movida, porque tocar a mesma canción en dous bolos unha hora e pico despois, pero bueno, se as puxeron ao mesmo día, pode ser. Ves? Unha das incógnitas que levaremos ao Revenidas, a ver se salen aí Fillas de Casandra con La Pegatina. Despois de Lontreira, La Pegatina, que xa sabedes, un grupo enorme hoxe en día que move unha barbaridade de peña e deixan aquelo de confeti que mete pánico, me cago en la puta. Vai haber confeti no Revenidas ata 3 días despois. Despois de aquí darlle La Pegatina, vai haber confeti ata Vila García. Eso 100%. Pero bueno, que La Pegatina teñe moitísimos fans, que fan un bolo divertido e que seguro que está guai. Pero La Pegatina tortura e asesina, es mi lema de vida. Miss Bolivia. Teño nin idea de que é Miss Bolivia, xente. Teño que miralo. Que é Miss Bolivia? A ver. É un artista ou é un grupo? Hola, Leo. Dinos aí, Álvaro, que apostaría que non hai confeti. Me cago, Dios, con La Pegatina e con daqui daría non vai haber confeti. Entón non é Revenidas eso. Non sei, tío, non sei. Pero mira que tiran confeti, os de La Pegatina, la Virgen. ¿Puedes venir? Miss Bolivia. Buah, esto acábame de lembrar algo moitísimo.
Acábame de lembrar algo moi forte. Un hit. No me digades por qué, Vaya puto hit esto, Qué viejo soy, hermanos. Todo el planeta así como Festivales del mundo. Si traéis a Delfín hasta el fin, os lo pago todo. Os lo pago todo. No, o cabrón despois fixo unha canción a favor de Israel. Non traigades a este que o mato. Bueno, perdón polo inciso, Leo García, para vos. ¿Quién lo hizo? Al final yo tenía razón. Me decías mentiras, mi amor. Me zarpaste Hostia, non coñecía del esto, corazón. Y ahora lloro y me duele un montón. Simulaste ¿De dónde es? una ¿Mexicana? separación y a ella la llevaste a nuestra habitación. La besaste junto a nuestra Buah, chaval, é 11S, hoxe, acabo de pinchar a Delfín. Isto foi unha sinal de Deus. É certo, xuro vos que non estaba isto premeditado, Madre de Dios. É que, para contexto, xente, esta canción Delfín fixo ya cando reventaron as Torres Xemelgas, basicamente. foto de Europa y le diste maza en mi colchón. Y ahora las mañanas ya no son las mañanas. Ya no tienes mi presencia que E este rollo, si vai con banda, pode molar. Si vai con... sale la con un micro e un DJ, igual mola menos. Esto sabedes como é en directo? me buscas. Por curiosidade, quero velo. É que non sei ni se é un grupo. A ver. Boa, 2019. Non haberá algo máis novo. Fai 8 anos. 2014. Hostia, pero isto... Como non coñezo esta movida si ten tanto tempo? A ver. Mi Bolivia ready para combinar. Y estamos ready. Reconexión natural. Aquí recórdame a Sara Eve un pouco. Ready, ¿qué es lo que te pasa, mamá? Ready, para que me va bien, mamá. Sacude la sábana. Sí, bueno, levan percusión e eventos, non? Reconexión natural. E haberá un baixista por aí porque soa. ¿Qué te pasa, mamá? Tum, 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 tum. Onde está o baixista? No, o baixo vai lanzado, non? Sí, leva aí un... Bueno, leva aí unha tía con un par de Mac, supoño que lanza movida. Con el low, dale con el culo, muévanlo. Pensei que iba a ser rollo banda, con baixo, guitarra e tal. Bueno, hai que velo. Que igual veñen con outro formato, hai que velo. Non teño nin idea. Recucho Gamer dinos aí moito Linkin Park, pero nos está a falar do que anunciaron a volta a Sonia e Selena. Non me jodas, xuntas, tío, porque unha delas seguía por aí, que veo aquí a Coruña fai pouco, non? Non sei se era Sonia ou era Selena. Non sei cal das dúas. Bueno, pocas risas, tío. Si a mí me pilla cerca ir ali a bailar un Quiero bailar toda la noche, pues estaría guapo, estaría guapo. Vale, ben, despois de Miss Bolivia, Narco, unha das cousas que máis me cunden do festival a min, personalmente, grupo de rap metal, que tiveron aí un cambio de cantante, creo, non teños un pouco perdidos, pero bueno, sempre dan bolazo. Para min Narco é unha das cousas que me apetece ver de verdade. Vale, e quédanos por aí Muyallo Riff e Serial Killer. Outro das movidas que quero ver é Serial Killer. Teño moita curiosidade por ver este rollo. Que vai ser ás 3 da mañán e isto, a ver se chego, tío, que tocando o día seguinte vou meriar. Pero molábame chegar, porque isto fan un rollo... é un DJ e un batera. E o DJ, pois, pincha e remezcla temas de clásicos do rock e demais, e o batera mete unhas hostias como un piano. Moitas ganas de ver ese rollo. E, bueno, Muyallo Riff, pois, a verdade que teño un pouco desubicado. A ver. Ui, espera. A ver. Bueno, trompeteillo, ¿no? A ver. Go, go. Trompetas de confeti voy a ver en este festival, ¿eh? Aprendimos de las risas, de las largas noches sin dormir, de aparcar el miedo afuera. ¿Esto a qué hora,
Isto non se pode dicir en horario infantil, pero xa non o é. Aquí os vais a sacar los porrillos, e yo lo sé. Pido ser feliz. Me gusta imaginar. Un minuto non hai retroso. Esta peña se la suda la radiofórmula, ¿eh? El mundo del revés y pintar de otro color el gris de mi alrededor. Bueno, non é o meu. Non é o meu. Eu sabedes que son honesto con vos. A min estas cosas tan alegres e tan de la vida es de rosa non é o meu. Tamén vos digo. Dádeme 3 litros de calimocho e me vais a ver en primera fila bailando esta movida. Así son os festivales. E así ten que ser. Pero bueno, soar soa guai. Realmente. Ben, e agora vou vos ensinar algo de serial. Non sei se terán algún directo por aí ou tal. A ver, teño algún visto xa por aquí. Claro que esta peña videoclips e tal non terán, non? A ver. Fai 9 anos non, imos ver algo un pouco máis reciente. Fai un ano... Live, aquí. Esto es lo que me gusta a mí. ¿Sabes? Un puto DJ, un batería dando hostias. Esto a las 3 de la mañana me encanta. Te meten ahí Guns N' Roses. Yeah. Esto a las 3 de la mañana va a ir reventar los revenidas. 100%. Ok, Cristian. Ahora miro. Crema esto, Muchas ganas de ver esta movida. A ver qué nos manda Cristian por aquí. Cristian, estás seguro do que estás dicindo? Que mira que te puxemos un apreto antes. Chat, ide poñendo aí aplausos. Cedeme caso, ide poñendo aplausos. Que algún vai levar unha sorpresa hoxe. Bueno, eso, que para pechar o venres esto vai estar de puta madre. Vale, teño que dicirvos unha cousa. Exclusiva. Comunícanme por vía interna que dentro do Festival Revenidas, por cortesía de Cristian, que lle debeu romper a cabeza ali a alguén, porque vos lle rompeste esa cabeza a él, e eu un poquinho tamén, hoxe, antes de rematar o stream, que será dentro de non moito, que para ser o primeiro xa está ben, imos sortear un puñeteiro abono para os Revenidas. Veña. Aplausos aí, grazas aos Revenidas e grazas a Cristian. Veña, prometido de débeda. Non sei se teño programa dos sorteos aí tal, pero poñémolo a andar nun momento, vale? Entón, nada, sorteamos un abono. Entón, se alguén por aí non ía porque estaba pelado de pasta e toda hostia, idelle mandando un WhatsApp aos colegas e que se apunten. Ou non, porque así tedes máis opcións, vale? Moitísimas grazas, Cristian, tío. E dalle as grazas a quen corresponda por aí, vale? Diego Rico, vamos ter un tongo o primeiro día. Tíos, eu si queredes que o sortee outra persoa ou que queirades, eu non sei, pero pero veña. Vale, enorme, pois mirade. Unha cousa máis. Ben, ímonos ao sábado. Facemos o repaso do sábado e sorteamos iso, vale? O sábado, 11:30 da mañán, colegas. 11:30 da mañán. Esto... Aquí hai dúas vías. O que se pasou de rosca a noite anterior e o Red Bull chegou ya ata mañán e sigue de pari. Hablando de eso, vamos a romper a cabeza con esto. Bueno, pois iso, para quen rompa todo o pari ata pola mañán, ou
para alguén máis responsable o que en toda a fin de non puido ir aos Revenidas e quere aproveitar ben o domingo, Catuxa Salón da casa. Catuxa bueno, xa sabedes, fai un rollo fusión, unha voz super bonita e un bolazo, un bolo moi guai, que realmente é unha putada tocar ás 11:30 da mañán, pero que é un bolo para ver a calquera hora, porque cos churros mollando no café entra guai tamén, sen problema ningún. Teño que facer o emoticono do paisano do Teño que facelo e poñervolo aí no chat para o seguinte, vai, 100%. Ben, isto é unha puta locura. Porque Duende Neta ás 11 da mañá. O sea, xa podedes almorzar con DJs. Despois, 11:30, Catuxa, que é un rollo light, vale, tampouco é moita brea, pero que ás 12:30 entra Talco. Sabedes? O sea, eso é unha sesión café con leite con talco. Isto fai anos era inviable e eu as primeiras veces que vin estas movidas botaba máis mans a cabeza, pero que funcionan. A movida que logo ves as fotos e ves o recinto petado. Eu aquí sí que me teño que reservar 100% porque toco a noite, non creo que vaya a Talco, nin de coña. O meu plan é ir a unha cousa a mediodía e marcharme, ata un pouco máis tarde. Pero bueno, Talco ás 12:30 da mañán e xa, pues, bueno, xa para chegar a Duende Neta ás 2:45, pues xa, bueno, sesión vermú a full e a tope. Como nos di Irene por aí, non dá tempo a filtrar o fígado. Efectivamente, dosificádevos, como vos dicía antes, pensade que son 3 días moi tochos, dosificádevos. Non pasa nada por ver a Talco tomando un Aquarius, sabedes? Non vos van meter no cárcere nin nada. Tomades un Aquarius, tomades un zumo de maracuyá, un zumo de piña, tomades un Monster mango loco, podedes tomar, eu que sei, tío, un cas naranxa, como cando erades pequenos ibades a vermú cos vosos pais mentres tomaban vermú, un cas de naranxa. Lo veo. Bueno, aquí cada un, supoño que aquí sodes todos maiores de idade, pensade o que fadedes, pero controladelle. Si deixades de beber a 6 da mañá non me empecedes ás 11:30, que logo de maiores veñen as débedas. Ben, Duende Neta, e en pleno mediodía, xa para comer, Xavi Sarriá, que bueno, que é un mítico da escena valenciana, non? É valenciano, é verdade, non é catalán. Ou estoume pasando de freada agora. Espera que nos acaban de dar unha información aquí tamén, Alonso, de que parece que sí que van a cantar xuntos. A ver, Fillas de Casandra e La Pegatina, vamos ver. Ui, perdoade, que puxen o que non era. Espera. A ver. Ora non. Ti non o sabes, pero Mari Carmen e a súa filla están no After Hour. Este venres, todos co temazo nas orellas. Fillas de Casandra fit La Pegatina, produción... Xa, pero isto é que sale o tema este venres, Isto non é que vayan a cantalo xuntos. Non é que vayan a cantalo xuntos nos Revenidas. Eu entendo que si poñen... Isto é un pouco ambiguo, porque a canción están interpretando las solas, pero Fillas de Casandra fit La Pegatina debería implicar que na canción grabada, non digo no directo, non o sei, La Pegatina debería cantar tamén, non? Porque un fit é un fit, non? Un featuring é unha colabo, non? Sí? A ver, deixademe investigar unha cousa, antes de nada. Hai pre-save desta canción, porque se hai pre-save creo que podemos ver os artistas. A ver, Fillas de Casandra... Non se pode ver o pre-save no Spotify sin ter o link que pasaron elas. Alguén ten o link do pre-save da canción? A ver, que tamén lles podería mandar un WhatsApp e preguntarles, pero non é plan. O meu día da estrea do bolo non lo sé, Rick, espera que llamo a mi amigo experto. No, a ver, pero que sexa... A ver, seguro que a fan, pero que se estree o venres é polo posicionamento nas listas de Spotify. As listas de Spotify renovan os venres, entón os grupos sacan as cancións os xoves ás 12 da noite. Eso é por eso. Agora ben, é altamente probable que a fagan, claro. Eu non teño pre-save, non sei se podo investigar a movida, pero bueno, que sí, que seguramente que o fagan, joder. Vale. Bueno, perfecto. O que non sabía que cantaba La Pegatina na canción grabada.
Vale, e con que andábamos nos? Bien, Xavi Sarria, vale, 3:20, eu aquí quería chegar, porque, a ver, xa os vin un feixe de veces, pero Revenidas é un sitio especial onde me mola ver as bandas galegas, a verdade, porque por experiencia propia estamos moi arroupados, pero estes cabróns tampouco necesitan moito que lles arropen, porque ali onde van arrasan, non? As 3:20 derrápans. A ver si nos comportamos o venres un pouco, e eu quería estar. Bueno, nada que explicarvos de derrápans, non? Están arrasando, basicamente. Posiblemente o grupo máis en forma da estea galega. Non? Eu creo que agora mesmo home, Tanxugueiras é outro level, pero a nivel de grupo que medrou en 2 anos unha barbaridade, derrápanse, 100%. Vale, ben. 4:25. Unha fricada. Unha fricada, pero está guai que haxa fricadas. Los Niños Jesús. Esto que? Esto é o grupo de Jordi Évole. Sabes? Creo que fan covers de temas noventeiros, pode ser, de rock español e movidas así. Deixadme ver, como se chamaba? Los Niños Jesús. Los Niños Jesús. A verdade é que non vin como canta Jordi Évole, se vos digo a verdade. Los Niños Jesús. Linlle unha entrevista de que tiña un grupo aí e tal. A ver. Joaquín Sabina, tío, non me trago un tema de Sabina ni que baje Jesucristo. Eu aquí vou comer. A que hora era? Cando acaben de rapas marcho a comer, se non comí xa. Trago un tema de Sabina, Jordi Évole, ni que baje Cristo. A ver como canta. No pasaba de los 20, el mayor de los 3 hijos. Imítao. Imita a Joaquín Sabina. Que vinieron a atacarme el mes pasado. Non é a súa voz, está imitando a Joaquín Sabina. Su porcelana es un pico y no te hagas el valiente. Hostia, que cringe me está dando moita grima. Que me pongo O que he dicho Irene, exacto. Si me enfado. Me pillaron 10-500. Ay. Peluco marca Omega con un bicho de cocina en la garganta. Vale, agora teño unha dúbida. Cada versión que fai imita o cantante ou solo fai con Sabina? Esperade. A mellor cantará todas as cancións, sexan de quen sexan, con voz de Sabina. A ver. Imos ver outra. Concierto completo, lo madre. A ver, imos ver. Hostia, vaya banda de patrones, chaval. Kiko Veneno, ¿no? Imita a Kiko Veneno. Pero... Yo le preguntaría, pero sé muy bien que no habla. Las señoras me tratan amable, me van a llenar de cinta. Y en lo profundo víctimas, sé que no tengo salida. Espera, vamos a llegar más para adelante porque esto... Es un... ¿Qué es esto? más cuando crees que me ves, cruzo la pared, hago chas. Matasme. A tu lado. Quieres ir tras de mí, Pobrecito de ti. A ver, eso xa teño curiosidade. Pido perdón, no hace falta que me hables. Hostia, encima desafino, cabrón. A ver. Llegué hasta aquí y luego pretendo Duncan Du, chaval. con el fuego de el atardecer, arde la hierba. Idiota que se vuelve tan pequeño, diminuto, casi nada por ti. ¡Vámonos, Amboy! Y tú bailando. No, extremo duro no, tío. Olvídate, hijo de... Extremo duro no, joder. Oh, no, tío. No. Buah, esto tenía que estar penado, ¿eh? ¿Qué cojones, tío? Puto grupo de versiones, cutre, tío, que parece un mítico grupo de versiones de barra de bar, tío.
con todos los respetos, pero... La puta que los parió. Quisiera que mi voz fuera tan fuerte que a veces retumbara en las montañas y escucharais la mente social adormecida, las palabras de amor de mi garganta. Alumbrando la mente y repartidos que solo se enseñaron el odio y la avaricia, y yo quiero que todos como hermanos repartamos amores, lágrimas y sonrisas. De pequeño me impusieron las costumbres, me educaron para un hombre adinerado, pero ahora prefiero ser un indio que un importante abogado. Hay que dejar el camino social alquitranado, porque en él se lo quedan pegadas las veces. Hay que volar al sol y al viento repartiendo el amor, que tendré que dejar el... A ver, mirad. Vamos a quitar esta mierda antes de nada. Como me encontre... Fumisar. Como me atope a Jordi Évole polo camino este día, voy a decir, mira, tío, o de Sabina, ok, tu movida. Lo de Duncan Du, allá tú con tus filias. Aquí cada uno, ¿sabes? Ahora, tío, Extremoduro no me los toques así, O sea, xa... Vamos a controlarnos. Nada, veña, fuera coñas. Un grupo de versións, como si fueran calquera grupo ali do pobo, solamente que está Jordi Évole, vale? Corramos un tupido velo, tocan as 4:25 da tarde. Bueno, supoño que si vas un pouco cascado xa de derrapan, despois igual te entran e todo, sabes? Non sei. Leo por aí non merecemos isto, tal, bueno, en fin. Bueno, nada. Despois de Los Niños Jesús, hostia, que encima, chaval, vanlle pegar, o sea, que veñen de Rapans e despois veñen Tanxugueiras. Vanlle meter unha hostia antes de salir e unha de despois, en plan, quita de aquí. Tanxugueiras, bueno, un dos cabezas de cartel do grupo, o grupo máis grande galego que hai hoxe en día, unha animalada en directo, as voces... O sea, Tanxugueiras non hai moito máis que contar, pero a nivel de afinación, porque hai xente que só se queda co show, cas cancións, cos bailes, non sei que. Tanxugueiras a nivel de afinación son élite absoluta. O sea, non, dentro do seu non hai nada nin que se achegue, e isto, bueno, estou convencido que escoita as tres tipas cantar a capela un yankee e flipa. O sea, Tanxugueiras é, pois, directamente élite. Dinos por aí, Marisel Boi, ás 5:30 doe. Sí, pero, bueno, ti pensa nos festivais tamén. Con Tanxugueiras vai estar petado, 100%. Entón, o festival, obviamente, todos queren meter a xente cedo para ter ambiente xa e para que as barras empecen a circular. Isto é normal. Faise cada vez máis en festivais así grandotes. E ali estaremos para ver a, pues eso. É que Tanxugueiras poden molarche ou non, poden molarche o estilo ou non, poden molarche o tradio ou non, poden molarche a fusión que fan co tradio ou non, pero son enormes, son as putas raíñas. E encima temos o Carliños aí no chat escribíndonos que lles vai meter as guitarrazas que lle mete e lles vai meter aí as percusións que lle mete, entón, pois nada. Di Carlos primeiro bolo con gafas de sol. Carlos, anota, tío, anota. Isto é por unha experiencia que pasei este verán. No Festival da Luz pegoume o sol de puta cara e queimeime a cara toda. Carlos, bota crema. Xa sei que é moi raro botar crema para un concerto. Eu nin se me pasou pola cabeza. Bota crema, tío, porque te vas pegar unha queimada. Bueno, ti estás atrás, pero eu estaba en primeira fila e comínme, tío, a de Jesucristo. Hubo momentos que me mareaba, tío, que me caía. Básicamente. Direne, sei que meter un guitarra por aí. Aí vai estar o Carliños, joder, aí vai estar. A crema por riba por debaixo da maquillaxe. Ah, que vas maquillado.
joder, pues aí xa tes que preguntar a profesionais, tío, non uso desas cousas, non sei como se fai eso, sinceramente, non sei se vai por riba ou por baixo, pero bueno, pregunta, coño, e protégete, ou pon unha pucha, que ti tes flow para levala. Pero sí, poñede cremiña. Ben, despois de tan xugueiras ven Wadi. Pois se elas son a élite, pois ela é a matriarca, non por idade, sino por poso, por carreira, por trayectoria e por todo. A verdade é que creo que solamente vin na miña vida unha vez a Wadi Galego e préstame de verdade, porque sí que vin moitos vídeos, escoito a súa música e préstame moito a vela, sinceramente. Aquí xa non hai, ou seja, que desde The Rapan solamente podemos quitar a Jordi Évole. Despois ven el Kanka, que vai reunir a moitísima peña, un tipo tamén moi seguido. Non é tampouco meu rollo, igual aí aproveito para comerme un bocata e logo velo, porque no Festival da Luz cadrounos facer a montaxe mentre el tocaba, entón non o puiden ver e, bueno, quería botarlle un ollo ali. Pero, bueno, forte, The Rapans, Tanxugueiras, Wadi, el Kanka, forte o sábado, moi forte. Vale, pero que, claro, que queda. La Fúmiga, aquí non vos vou mentir, non tengo ni idea, tíos. La Fúmiga, a ver, isto de trompeteo tamén, supo. É que eu todo o que non coñezo é trompeteo ou pop, unha de dúas, se non lo conozco. A ver, ahora é un grupo de thrash metal e me callan la boca. A ver. Unha charanga. Mirade, só escoitando isto. Si, é pop. Pero a min esas guitarras funky ya me ganan. A min xa me quedo, xa me fixo prestar atención. Sé com funciona el món, però de sobte apareixes tu. I ara resulta que escoltar també és una virtut. Tu a mi m'has ensenyat. E ese baixo, isto é outro rollo. Isto non son esas cousas, os vascos que escoitamos antes para min, A min ese baixo e esa guitarra xa me ganan. Aquí na entrada as melodías de voz recordaronme un pouco a Smoking Souls. M'has ensenyat que estava equivocat i que la gent canvia si te ganes de Son nenos, non? O cantante polo menos. canviar. Que mai és massa tard, que mai és massa
en como pechan as vocais e tal, pero cóstame un pouco. Mirade que escoito bastante, vexo streams en catalán e tal, pero ainda non o do diferenciado ben de todo. Pero di cousas, levo tempo rayando a Quintasco de Oques Grases. Sí, moita peña está dicindo ese rollo, porque parece ser que Oques Grases están reventándolo por el mundo delante e aquí non veñen. Supoño que será unha cuestión de caché, non? Porque se temos a toda esta peña de por aí non veñen, ao mellor é que os tíos teñen un caché, pois que aquí non... A ver, ás veces pasa que ti estás petando na túa terra, en Cataluña e tal, igual estes pavos, non o sei, igual están en 25 ou 30.000 ou 20.000 pavos, pero claro, aquí non os conoce tanta gente, entón, ao mellor non rebaixa, non o sei, aquí estou sendo un auténtico cuñado, pero sí que é certo que non veñen nunca, Tentouse, pero non puido ser, di Cristian. Xa, pois, home, supoño que acabarán vindo. A última vez que veu Dubioza lesioneime en Zoe perdinos. Este ano xa me jodín con máis tempo, estou gafado, joder, tío. Os cachés nos países cataláns están polas nubes. Sí, en xeral creo que andan as cosas un pouco hinchadas. Vale, despois de Dubioza van Lágrimas de Sangre, que tamén un grupo con mogollón de fans, que foi un rollo así tamén un pouco medio rapeado, medio reggae intensito e tal, que non es tan mal, pero cuidado, esperade que aquí temos que buscar as 2 menos 10, o sea, xa, señores e señoras e señoritas e señoritos e señorites, por favor, sincronicen reloxos, porque as 2 menos 10 temos que vernos as caras. Eu vou a ver dende arriba, buscareivos, mirarei un a un todos os que estades agora mesmo no chat e pasarei lista, porque se viene esta cosa, vale? Concerto de Rebelión do Inframundo, que non vai ser un bolo normal, vai ser un bolo, como vedes aquí, xa o pon, concerto especial de Rebelión do Inframundo, vai ser un bolo longuiño, vale? Vai durar un ratiño para ser un festival, non é como un bolo de sala, pero un bolo xeneroso, e vai haber convidados e convidadas en distintas cancións, vale? Van estar por aí Lou, que é unha rapaza que canta de Vigo, que canta que flipades, Vértebras, que xa sabedes, que vos contei antes, que fan rap, Nadia González, rapeira tamén de Vigo, Cousas, que é un canda aí polo chat, que o Carliños vai ter a honra ou a desgraza de coller a miña guitarra nunha canción, vou a ceder, quero que lle aplaudades moitísimo a Carlos, cando presentemos a Carlos e eu lle faga o trasvase do poder, quero que, por favor, que lle berredes, non sei, pensade algo aí no chat e montadelle un cántico ou algo. Veuseme a cabeza un cántico que me dedicaron fai pouco e que me contaron e non o vou reproducir aquí porque senón ídolo facer vos tamén e non pode ser. Vale, pois eso, vai salir o Carliños aí a tocar nun tema, xa veredes cal, non imos spoilear nada, vale? Tongo, por exemplo, está ben. Van salir Tanxugueiras, vou ter a puta honra de compartir un escenario con Tanxugueiras, joder. E Patrimos enchernos e imos berrar con cousas, estaría ben. Un pouco longo, para berralo, pero bueno, está guai. Van sair os putos locos de Treintañeras Cañeras, que van sair aí un par deles a meter zurra. Son Riots que vais a ir a grafitear no bolo, vale? Bueno, xa vedes aquí máis ou menos, se entrades nos seus perfiles, vedes o que fan cada un. Pero bueno, non se conta moito máis, pero isto vai ser un bolo... Vai ser un concerto distinto, especial, con moita xente no escenario, moi dinámico, que van pasar un mogollón de cousas e que esperemos que sexa o concerto do verán pola nosa parte. Logo o concerto do festival pois vai haber moitos, pero esperemos que sexa o concerto do verán, que vai ser dende logo distinto e con unha preparación moi especial e diferente, e mola moito nun sitio como Revenidas que che deixen facer un bolo máis largo e montar todo este tema a nivel producción, que eu, joder, non vou falar en nome de Rebelión, falo na miña parte, pero estou convencido de que o resto opinarán o mesmo. Agradecerlle ao Revenidas, en serio, as facilidades, porque non é sinxelo montar a nivel técnico esta liada, porque é unha liada de ahora entra sale este lleva esta petaca, que el micro, non sei que, pimpa. Estas cousas xeralmente os festivais solamente o fan cos grupos de fora, grandes e tal, que eso. E o Revenidas
soe ter a delicadeza de facer isto. O ano pasado fixo con daqui da Ría polo seu 20 aniversario, nun bolo no que eu subí ao escenario tamén, con Hugo e Zeta, que iba borracho como a Cuba. Mira dos vídeos que son moi bonitos de ver. E bueno, en este bolo pois tamén nos facilitaron pois eso, un marxe de un pouco máis de tempo e a nivel técnico poder montar esta movida, porque para que vos fagades unha idea, creo que na Tour Party, na peña que imos estar en Camerino, somos 27 persoas. Para que vos fagades unha idea. Isto permitirlle a un grupo da casa pois é de agradecer, de verdade, grazas aos Revenidas, e esperemos reventar esta movida e devolvelo con creces, vale? E para rematar a noite, Loita Amada, o grupo de Jasper de Nao, xa sabedes, que tocarán, remataremos nós e comezarán noutro escenario, que eu solamente os vin no Clavi ao principio da xira, teño ganas de velos para ver como evolucionou a movida. Un grupo de recente formación, pero que xa teñen 2 discos, o sea, realmente producen da hostia, e que logo creo que se tiran aí unhas cantas versións, creo que tocan algo de Banda Basotti, Betagari, creo que tiran movidas de Nao, bueno, creo non, vino en directo. Entón, unha boa despedida e o fin de festa con la Yaya DJ, pinchando aí temacos. Eu espero, despois do bolo, estar absolutamente destruído e descansar media oriña dentro, secarme, cambiarme a camisola tal, salir a ver polo menos o final do bolo de Loita Amada e logo quedarnos aí a tomar unha copiña con DJ. Aí en ese momento, si queredes que nos tomemos algo, pois xa me buscades e dicidesme, yo soy fulanito de Twitch, e brindamos ya ali nun momento, ou cando queirades no festival, menos antes de subir, que aí sí que andarei máis tenso, pero xa non estarei fora, o sea que non haberá problema. E isto vai ser os Revenidas. Pintón, vai ser un festón. Eu teño unhas ganas de ir, hostia. Jódeme currar mañán pola mañán, sinceramente, pero teño moitas ganas de ir. Teño que facer a maleta e toda a gaita, pero bueno. Ben, imos ver como carallo se chamaba o programa dos sorteos, porque imos sortear o abono para os Revenidas. Ten lista de reproducción os Revenidas deste ano, sí. Imos poñela aquí de fondo, vale. Si algún día se queda la pena en el pecho, Espera, imos poñer unha pouquiño máis animada. tiene que ser suficiente con... Vale, poñámoslo en aleatorio. Aleatorio, perfecto. Ben, como carallo se chamaba o programa, tío? A ver. Este. Xa comparto agora, Deixademe preparalo aquí un pouco sin que se vexa en cámara, porque fai non contaba facer sorteo e fai moitísimo que non uso. Bueno, canta peña estades no chat. Id avisando por aí a colegas se alguén se quere apuntar, vale? Esto como era? Aquí, vale? E ahora poño un abono para o Revenidas. Joder, esto é un regalazo, da hostia. A verdade. Vale. Para a xente que nova, para participar no sorteo, tedes que escribir no chat isto que vos vou poñer eu aí agora mesmo, vale? Tedes que escribir isto, exclamación, Revenidas. Podedes copiar e pegar, vale? E ides entrando xa no sorteo. Vou compartir a pantalla. Antes de nada, voulle baixar o volume porque isto deixa nos sordos a todos. Fuera. Esperade, isto fuera, vale. E esperad que comparto. Un segundiño. Vale, aí deberíades ver. Puxeno por arriba do chat. Esperad un segundo. Bueno. É que o chat molesta aí. Bueno, eso non vos fai falta para nada, o sea que... Vale, como vedes, quen vaya escribindo exclamación Revenidas vai entrando aí no sorteo e delle dando. Esperamos... Ui, caeu aí unha suscripción. A ver, espera, a que lle temos que agradecer. Ah, no, que nos sigue, Cajinez. Benvido. Chegaches para o sorteo, te lo spoilearon, te lo contaron aí. Benvido, aquí falamos de música e ás veces sorteamos cousas, pero son as mínimas, Se ves polo sorteo estás jodido. Que pasa? Que estades poñendo poucos aí. Tedes todos entradas xa ou que? Si estades aquí... Canta peña hai aquí? Estades 45 persoas, por que non se apunta máis xente ao sorteo? Dou vos
2-3 minutos, non máis. Polo que vexo, todo Cristo ten entrada. Tamén vos agradezo, e está guai que o fagades así, se tedes entrada, non sexades puñeteiros ratas e puñeteiras ratas de entrar no sorteo para logo revendela, vale? Comportádevos ben, por favor. Vexo que o estades facendo porque a peña que non ten entrada non está entrando. Se non é todo normal, sería que estivera petado de peña entrando. Agradezovolo porque non lle foda desa oportunidade a alguén que igual non ten pasta de ir ao festi, pois de poder achegarse. Vale. Irene di, eu facendo números de como Corona ir se toca. Bueno, eso te buscas la vida, Irene. Eso buscas esta vida. Tamén vos digo unha cousa, e dígovolo en serio. Por favor, quero que a quen lle toque que vaya ao festival. Se vos toca, si credes que podedes ir, inda que non seipades 100%, apuntádevos. Se vos toca o abono e despois non podedes ir, falade conmigo, vale? E eu busco a peña que se apuntou e resorteo, inda que sexa en privado. Grazas aí a Artur 11 por seguir. En serio, si tedes dúbidas, apuntades vos, e se despois non podes ir, por favor, avisádeme que eu fago un resorteo en Instagram ou calquera movida, vale? Pero non jodamos un abono en que se perda ou en non ir, ou en revendelo, por exemplo. Lucía, dinos aí entrada a compra dentro do día que saíron. Sí, a ver, é que a estas alturas é normal que prácticamente toda a peña que quere ir ao festival xa a ten. Bueno, pois sorteamos entre os que estades e o resto, pois moitas grazas pola honestidade, a verdade, porque ás veces hai xente un pouco ratona. Se tedes un colega que non ten pasta e pode ir, apuntádemos, vale? Bueno, dovos 30 segundiños e damos aquí a mandanga. Espero que non nos deixe sordos esta vez, de verdade. Xa estaba isto en 100, mira. Vale. Esta canción non me gusta. Otra. La de Acaris mejor. Vale, non se me esquece moito deste directo, creo. Tedes aí fixado arriba, para xente que entrades novo, un listado de todos os festivais con links e que se vai manter actualizado, feito aí por Roy, vale, arriba de todo o chat. Gardade vos eso, sincronizade cos vosos calendarios, porque tedes todos os festivais galegos do ano actualizados, vale. Volve a estar en 100, joder, tío. Pero por que me fai esta movida? Como que me arrastra o rato. Agora xa non, non? Gracias, tíos, casi nos quedamos sordos. Bueno, nada, non esperamos máis, porque como vexo que todos estades xa preparados, que todos tedes entrada, pois sorteamos entre a peña que tal. Imos lle dar, Está en 0, non? Veña, perfecto. 1, 2, moitísima sorte. A ver. Voume apartar para que vexades que eu non fago nada, Buah, ia coller o móvil e non. Mira, más na cabeza. E isto vai a ir para Luis, Marcos, Joffrey, Sombra. Parabéns aí, hostia, parabéns. Que le vai... Vou vos dicir unha cosa, espera que lle dou un aplauso. Foi a primeira persoa que entrou no directo, porque me escribiu no chat 10 minutos antes de arrancar o directo. Así que realmente merecía. Sombra, parabéns. Mira, espera, que me puxeron aquí como tes que facer para... a que engaña, manda dellos... Vale. Pásame aquí por un... Ou se me sigues en Instagram, ou se non, mandasme aquí un susurro en Twitch e ponme nome, DNI e email, por se acaso, vale? Se falla algo máis, xa cho comunicarei despois. Vale, pois por Insta, váleme. Xente, pois primeiro stream do ano superado. A semana que ven imos voltar. Por certo, Steven, preguntei en Instagram pois que agora é o momento de que grupos ou festivais ou o que sexa me contacten para vir, porque logo dentro dunhas meses xa teño a xenda petada e non é posible, vale? Xa teño unhas cantas entrevistas axendadas e ainda non lle contestei a todo o mundo porque chegaron unhas cantas. Tamén vos animo a que non tedes por que ser un grupo de música. Si traballades en torno á música, si tedes algo interesante, si fixestedes un traballo de fin de carreira interesantísimo a nivel musical, si o que sexa,
por propoñelo, sabedes, eu se non o vexo non vou ser cínico e non vou meter cosas que non vexa, pero podedesme escribir, vale? O meu email deixei no Instagram outro día, pero é alberto.busto7, vale? En Gmail. Entón podedes escribir e pista. Di Cristian aí, o parvo que vexas coa cámara, saudade o sempre. Bueno, hai moitos con cámaras, pero que vexades en todos os lados é Cristian, vale? Podedelo saudar tamén. Como nos digo a do ano non, da tempada. Nada, a semana que ven imos ter por aquí, porque xa é unha tradición, son da casa, son familia, e ven o seu festival xa imos ter por aquí, e na que fagamos algunha cousa máis que xa pensarei, a xente do Murallón de Son, vale? Xa sabedes que o Murallón de Son este ano ten entrada. Sabes lo que os quero decir. Si nos poden dar un sorteíño aí, intentarémoslo, vale? Eu creo que sí, que algo está falado. Pero bueno, que veñades para... Faremos un repaso como doxe co Revenidas, pero con eles aquí, vale? Para que nos conten guai aí un pouco as cousiñas por dentro, como vai ser o festi, primeiro ano con entrada e tal. E para animar un pouco co tarro que xa ven despois dos Revenidas o seguinte o Murallón, vale? Vale, Sombra, agora o leo. Hostia, tío, que me quedo xordo cas movidas estas. Artu, moitísimas grazas por esa sub, macho. Sí, xa vexo que teño aquí varias mensaxes. Logo botolle un ollo, vale? Nada máis, peña, que... ahora veñen as subs, esperade. O tren del hype, bueno. Cajinez tamén, moitísimas grazas por esa sub, tío. Oxe, caeron moitísimas subs, moitísimas grazas. Outra máis, la madre que me parió, tío. Moitísimas grazas, dígolo en serio. Este non me chegou ainda a notificación de quen foi, pero... Grazas, moitas grazas. Nada, xente, eso, que nos vemos o sábado. Bueno, que nos vemos mañán xa polo Revenidas. Se non, vémonos o sábado dentro do escenario. E se non, podes ir ao Revenidas, non te preocupes, porque probablemente o mércores que ven imos estar aquí. Seguramente teñamos vídeos de por dentro, de por fora, de tal. Contaremos vos como foi todo o Revenidas, contamos anécdotas, contamos vos todo. E falamos coa peña do Murallón de Son. Non se pode ir a todos os festivais do mundo, porque non somos ricos. Pero sí que aquí podedes, polo menos, vivir un poquiño os que eu vaya, que vos conte, ou os que vaya a xente que apareza por aquí pola canle, vale? Nada, eso. Pedro, tío, ti tes que vir, cabrón. Tes que vir. Xa falei con Hugo. A ver, isto falámoslo aquí rápido. Falei con Hugo para que veñades os dous cando saia o disco de Hugo. Pero ti, cabrón, acabas de presentar un disco teu tamén, non? Pedro Petrovski, ex componente de ZR, ex componente ou componente, xa non sei, anunciou hoxe e de aí polas súas redes que vai sacar un disco novo, así que nada, xa falaremos en privado, tío, e cando saia ese disco damoslle zurra aquí, si queres veste por aquí e contasnos a ver como foi a movida e damoslle unha escoita. Vale, xente, moitísimas grazas, que isto é a vosa casa, que nos vemos a semana que ven, un placer. E para que non o vira inteiro, agora o deixo subido, vale? Para que o vexades repescado. Moitísimas grazas. Un bico e vémonos nos Revenidas ou vémonos a semana que ven. Abur! Salgo con el peluche, salgo con la pecera. Los ladrones de cuerpos salen de sus madrigueras. Extraterrestres me gritan,